Que tal? Moi bo día e benvidos a unha nova edición de Conversa, o foro que organiza esta casa, que organiza a cadena SER e co que queremos promover a reflexión, a conversa sobre diferentes asuntos fundamentais na nosa sociedade. Hoxe queremos falar dun asunto que debería ser central e no que todos deberíamos aportar para topar solucións. Dende o Hotel NH Collection en Santiago, hoxe imos a falar de igualdade, da necesidade de promover unha igualdade plena na nosa sociedade e das políticas para combater a violencia de xénero, e que as cifras son realmente insoportables. As cifras na nosa comunidade, no que vai de ano, Galicia registrou 8.100 denuncias por violencia de xénero no último ano. Isto significa 22 denuncias cada día, 22 mulleres denuncian malos tratos na nosa comunidade. Tamén no que vai de ano, 22 mulleres morreron en España a mans das súas parellas ou exparellas. Unha delas, María Belén Fernández, en Mos o pasado mes de febreiro. A violencia machista, a violencia vicaria, unha das formas máis extremas de violencia sobre as mulleres, e as diferentes violencias as que os homes someten as mulleres, a violencia física, a violencia verbal, a violencia económica, nunha sociedade na que se teñen dado pasos fundamentais, pasos decisivos, pero tamén insuficientes a prol dunha igualdade plena, un mundo patriarcal, unha sociedade profundamente patriarcal, na que hai moito que mudar, e deso queremos falar esta mañá, neste foro conversa que organiza a cadena SER. Temos preparadas dúas mesas coido que interesantísimas, nas que vamos a abordar na primeira delas o combate, a loita contra a violencia de xénero, e na segunda as medidas efectivas que se están a adoptar para promover unha igualdade plena na nosa sociedade, medidas efectivas que sí se están poñendo sobre a mesa, pero que necesitan tamén algún complemento, porque é evidente, e deso vamos a falar esta mañá, que queda moito camiño por percorrer neste ámbito. E acompáñame esta mañá para abrir estas xornadas o delegado do Goberno en Galicia, Pedro Blanco. Que tal? Moi bo día. Moi bo día, Ricardo. Que tal, delegado? As cifras, o decía eu, son contundentes. 22 mulleres denuncian malos tratos na nosa comunidade cada día son máis. Un dato cunha doble reflexión, delegado. Por unha banda, amosa maior confianza nas institucións e no que se está a facer, maior confianza no sistema, pero por outra banda tamén indica que queda moito camiño por percorrer. Bueno, en primeiro lugar, agradecer esta iniciativa da cadena SER por esta conversa comprometidas ca igualdade, que creo que é moi acaída, e sobre todo tamén agradecer ás participantes nas dúas mesas que a continuación se van a levar a cabo. Efectivamente, eu creo que as cifras son absolutamente claras de que hemos avanzado algo, pero queda moito por facer, e creo que queda moito por facer en todos os ámbitos. E creo que en ese sentido, todas e cada unha das veces que desafortunadamente temos que falar deste tema, pois estamos poñendo en riba a mesa a necesidade de traballar conxuntamente. Creo que é un traballo fundamental e que é un traballo necesario, colaboración institucional, todas as administracións traballando ao mesmo tempo, todo o resto das asociacións que están traballando a prol da eliminación deste machismo, e sobre todo da sociedade. Creo que queda unha parte moi importante, que é a parte formativa. Creo que me preocupa, a verdade, que como delegado do Goberno teño unha preocupación importante por ese tipo de discursos que en moitos casos minimizan e incluso chegan a negar a violencia machista, cando en realidad o machismo está matando. E, efectivamente, a cifra que dabas do que levamos de ano son 22 mulleres asasinadas polo feito desas mulleres. Por lo tanto, creo que é fundamental seguir colaborando, e conversas como estas hai que poñelas en riba da mesa, porque temos que poñer en común o que se está facendo, os medios que hai, e, sobre todo, o feito de poñer e facer aflorar que é mentira que non haxa ese terrorismo machista. Hai, ou dicir justamente, que mulleres que están morrendo, que están sufrindo violencia de todos os tipos, violencia vicaria, violencia psicolóxica, violencia verbal, violencia económica, e a violencia en onde acaba cas súas vidas polo mero feito desas mulleres. A violencia machista, daqui imos a falar esta mañá. Dar ese paso para as mulleres é difícil, moi difícil. En moitas ocasións hai violencia física, vostede decía tamén agora, hai violencia económica. Está sabendo o sistema acompañar a esas víctimas nese momento tan complicado, non? Que para moitas delas que o de dar ese paso e denunciar?
Bueno, eu creo que o decías ao principio da presentación, que o número de denuncias medraron, por lo tanto, eu creo que ese pode ser un signo óptimo en donde as mulleres non se sinten solas, por lo tanto, síntense acompañadas por parte das institucións. Por lo tanto, o feito de que se incrementasen as denuncias significa que elas siguen confiando. E, por lo tanto, eu que quero dende aquí a mandar unha mensaxe de tranquilidade e unha mensaxe, sobre todo, de confort, de que no sentido de que o Estado, é dicir, as institucións, todo o que é o sistema xurídico e o que son as corpos forzosas do Estado, vamos a estar con elas. Por lo tanto, non van a estar solas. Por lo tanto, temos que seguir animando a que, cando se sintan violentadas, cando sintan a calquer tipo de violencia, de todos estes casos ou de todas estas formas que puxamos en a mesa, que denuncian. Porque denunciar salva vidas, sin dúbida. Hai medios suficientes, delegado? Bueno, eu creo que os medios se incrementaron dun xeito exponencial, pero nunca son suficientes, porque a verdade é que non só fai falta apoyalas cando dan ese paso, que é un paso moi importante, que é denuncialo, senón que hai que apoyalas e estar con elas, acompañalas durante todo o procedimento xudicial e incluso despois do propio procedimento xudicial, porque hai que reconocer que para unha muller que sufre violencia e, polo tanto, é dicir, está dentro deste, parece que é un círculo que non ten saída, pero que sí a ten, nese momento, é dicir, temos que chegar a acompañala para que poida volver a reestruturar e volver a refacer a súa vida. E, polo tanto, os medios non son os óptimos, pero é de verdade que vai moitísimos medios que fai algúns anos e seguimos traballando neles. Eu creo que, é dicir, a propia dotación presupuestaria, Galicia recibeu nos últimos tempos máis de 100 millóns de euros para poder traballar, é dicir, para poder enfrentarse a esta lacra, auténtica lacra social, pero é que tamén, é dicir, fixemos reformas legislativas e seguimos traballando día a día, é dicir, para tipificar pois, a violencia vicaria, a violencia económica, a violencia psicolóxica, etc. etc. Por lo tanto, temos que seguir traballando nelo. Por lo tanto, hoxe temos moito máis medios dos que tiñamos antes, prova delo é a propia incremento das denuncias que a día de hoxe se están poñendo en riba da mesa e, polo tanto, que están solicitando a axuda e esa axuda que estamos dando. E, ademais, teño que recoñecer que a propia incorporación dos propios concellos ao Pacto de Violencia de Xénero, falamos que en Galicia xa temos 76 que se incorporaron e que se siguen incorporando, creo que vamos dando pasos na boa dirección. Falamos de medios, falamos de concienciación, que tamén é moi necesaria, tanto para as administracións como para a sociedade, e falamos tamén de formación. É necesario formar a xuíces, a policías, cando teñen que abordar cuestións relacionadas coa violencia de xénero. Sen dúbida, Ricardo, sen dúbida. É dicir, eu creo que é fundamental, temos un paso fundamental no momento en que establecemos os xuzgados especializados en violencia de xénero, xa fai algún tempo, pero que o que poñían de manifiesto é que é necesario formalo porque este tipo de violencia é un delito que ataca dun xeito fundamental ás víctimas e completamente diferente a calquer outro delito. Por lo tanto, que é fundamental. A formación en canto aos operadores xurídicos, xuíces, fiscais, corpos e forzas de seguridade do Estado, por lo tanto, eu creo que a SUFAN están facendo un traballo extraordinario e, por lo tanto, de atención ás denunciantes, atención ás víctimas, pero creo que temos que estender aínda moito máis se cabe a formación ao que é a sociedade. Creo que a formación nas áreas de educación obligatoria creo que é fundamental porque, insisto, como te dicía fai un momentiño, a min preocúpame sobre todo o avance dese tipo de lecturas ou dese tipo de argumentacións, é dicir, falsas, por certo, en donde se cuestiona ou se nega a violencia machista, a violencia machista como tal. Por lo tanto, creo que é fundamental, se queremos dar pasos de xigante e, por lo tanto, erradicar esta lacra, que os nosos mozos e mozas sean capaces de entender, que creo que é fácil de entender, se se explica que as mulleres están sendo asasinadas, que sufren malos tratos polo feito desas mulleres e, dende logo, erradicar eses discursos amparados ou auspiciados pola dereita e a extrema dereita en donde tratan de establecer que o feminismo é algo completamente diferente ao que é, que non é máis que solicitar unha igualdade real pura e dura en todos os ámbitos. Será un asunto que abordaremos esta mañá. Ata que punto lle preocupa o incremento de conductas e comportamentos machistas entre a xente máis moza? A verdade é que me preocupa moitísimo porque a xente máis moza son os dirixentes de futuro, de medio plazo, e, polo tanto, os votantes inmediatos. Por lo tanto, claro que me preocupa moito porque a verdade é que, como ocorre con todos os dereitos fundamentais que fomos conseguindo e que están consagrados na nosa Constitución ou en tratados internacionales, a verdade é que conseguimos a base de moito, fomos conseguindo os nosos predecesores a base de moito esforzo e moitas veces incluso a base de perder a súa propia vida. Por lo tanto, é algo que temos que loitar por manter. E, por lo tanto, eu creo que en este caso preocúpame
que empecen a cuestionarse e dicir algo tan evidente como que un home e unha muller son exactamente iguales en dereitos e obrigas e sin ningún tipo de diferenciación. Por lo tanto, claro que me preocupa. Falábamos antes de medios, o sistema Biogen ten recibido críticas, ten amosado fallos últimamente. Os cambios introducidos son suficientes ou require de máis melloras? Bueno, eu creo que son sistemas que van mellorando dun xeito dinámico. Agora, ben, eu que quero deixar é, primeiro, mandar unha mensaxe de tranquilidade. Segundo, o sistema Biogen está salvando vidas, por lo tanto, eu creo que esa é a mensaxe que temos que deixar enriba da mesa, e que é un sistema que nos permite coordinarnos axeitadamente entre o que son os corpos e forzas de seguridade do Estado, o que son as víctimas, en este caso, e o que son os órganos xurisdiccionales. Falo da Fiscalía e falo dos xuzgados e tribunais. Por lo tanto, eu creo que é un mecanismo que estamos actualizando, que estamos vendo cada vez que hai algún tipo de incidencia, pero que é un mecanismo que está salvando vidas. Por lo tanto, vamos a mandar esa mensaxe de tranquilidade e vamos a estar con ese sistema, que temos que actualizar, que temos que mellorar, efectivamente. Pero, insisto, a día de hoxe non existe esa estadística, afortunadamente, é dicir, pero salvou moitísimas vidas e sigue salvándoas. Comprometidas coa igualdade, avances e desafíos na loita contra a violencia de xénero, así se chama esta xornada. Imos a falar de violencia de xénero ao longo desta mañá e tamén desa necesaria igualdade, de camiñar hacia esa igualdade plena entre homes e mulleres na nosa sociedade. Deronse pasos importantes, pero aínda queda moito camiño por percorrer en ámbitos, por exemplo, como o laboral, que vostede coñece ben, delegado. Efectivamente, dicir, no ámbito laboral eu creo que se deron moitos pasos, creo que en ese sentido, e vou tirar para a casa, o goberno para a casa, creo que é unha desas órdenes xurisdiccionais ou un dos ámbitos onde se foron dando máis pasos, porque xustamente creo que o traballo é unha das cousas, ademais de ser preciso para vivir, dignifica as persoas e, polo tanto, creo que é fundamental, é dicir, en ese ámbito, dar eses pasos en donde esas realidades como é o acoso sexual, o moving motivado por razón de xénero, o tema dos permisos que están previstos na lei para, digamos, a corresponsabilidade laboral, creo que son esos ámbitos donde quizás sea máis evidente ese tipo de conductas en donde, bueno, pues existe unha auténtica desigualdade. A brecha de xénero, a brecha salarial, que efectivamente sigue sin terse superada, e, en fin, é un dos ámbitos onde maior sensibilidade quizás que exista. Parece que é bastante difícil, é fácil de ver, pero é bastante difícil de explicar, incluso dentro desas doctrinas das dereita ou da extrema dereita, que unha muller, polo feito de selo, traballando e facendo a mesma función que un home, teña unha retribución inferior nun 20%. Por lo tanto, eses son ámbitos nos que estamos loitando. E, además, teño que decirlo así, porque así o penso. No mundo das relacións laborais, os convenios colectivos en donde se negocian entre a representación legal dos traballadores e a representación legal das empresas, digamos que, ao estar ser unha das partes a negociadora, igual que nas mesas de diálogo social, traballadores e traballadoras, creo que é máis fácil poñelo en riba da mesa e, polo tanto, buscar solucións. E que vivimos nunha sociedade, delegado, e vai a estar connosco despois nunha das mesas, a nova reitora da Universidade, Rosa Crujeiras. Vivimos nunha sociedade na que unha universidade como a de Santiago tardou máis de 500 anos en ter unha muller á fronte. Iso tamén di moito da sociedade na que vivimos, tamén da sociedade que estamos empezando a construir ou que estamos intentando cambiar, pero 500 anos, máis de 500 anos para que unha muller este á fronte dunha institución académica como é o OSC, iso di moito de todo o camiño que tardamos en andar durante anos. Di moito de onde vimos e, polo tanto, eu creo que di moito de onde non debemos volver. Creo que por eso é dicir que hai que ser optimistas, hai que ver que efectivamente esa razón ou ese razonamento de que temos a primeira muller reitora dunha universidade como é de Santiago, é dicir, centenaria, creo que exactamente ese é o camiño e, polo tanto, por aí onde temos que circular. E a partir de aí con absoluta normalidade, porque aínda falta moito por andar, pero creo que iso é o camiño axeitado. O camiño onde non debemos volver, decía vostede. Hai risco real, algo xa non se esbozaba antes, hai risco real de involución en parte destas conquistas se a dereita e a extrema dereita chegan ao poder aquí en España? É evidente, eu creo que, dicir, máis que evidente, as últimas, en fin, cuestións postas en riba da mesa en donde en pactos de goberno se está reconocendo ou se está aceptando esa auténtica desigualdade por ese efeito diferencial. Empezamos por facelo respecto do orixe da persoa e acabamos facendo, dicir, pola cuestión de xénero. Polo tanto, claro que hai moito risco. E, polo tanto, eu creo que, o decía Ricardo, que esta conversa é máis que a caída neste momento. Nese sentido, delegado, cada día que pasa parece máis complicado que Sánchez poda resistir a legislatura. Están sendo semanas complicadísimas para o seu partido.
Bueno, é dicir, e con todo seguimos publicando leyes, publicando normas, apostando pola igualdade, facendo investimentos e, polo tanto, seguimos gobernando. Que é, dicir, ao fin e ao cabo, o que nos pide a xente que nos pide ao final do día é que os salarios sean mellores, as condicións laborais sean mellores, a sanidade sea pública e, polo tanto, de calidade, a educación sexa pública e, por tanto, de calidade, e vamos a seguir traballando. O que haxa, pois, maior número de efectivos na xudicatura, máis de 500 se convocaron no día de onte. Por lo tanto, ese é o que hai que facer, traballar para mellorar a vida das persoas e vamos a seguir facendo. Déxeme que lle pregunte, delegado, por un par de asuntos máis antes de entrar de cheo nestas xornadas, porque hoxe, ademais, ven vostede do aeroporto de Santiago que reabriu as súas portas despois de estar varios días en obras, mes e medio en obras. O primeiro voo foi ese enlace con Nova York, boa falta lle fai, non? Para incrementar a conectividade internacional para recuperar o tempo perdido. Bueno, efectivamente, eu creo que hoxe é un día de celebración. Primeiro, reábrese despois dunhas obras de máis de 27 millóns de euros, pero que se fixeron absolutamente en plazo, que eran precisas, en donde estamos demostrando, amosando o compromiso real do Goberno de España co aeroporto de Santiago, con todos os 3 aeroportos, abrindo cunha línea nova, unha línea a Nova York, e, polo tanto, tratando de recuperar ese folgo en canto ao que me estás insinuando, bueno, pois a perda de turismo en Santiago. Por lo tanto, temos que apostar decididamente. Eu creo que son boas novas. Delegado, rematamos. Xa sabe que non hai conversa entre nós os dous, na que non lle pregunte, e teño eu preguntarme hoxe, o sea, sempre que vostede mes e nos vemos, lle pregunto se o partido o chamou para ofrecerlle a posibilidade de encabezar a candidatura en Santiago. Dende a última vez que nos vimos, produciuse esa chamada? Desde a última vez que nos vimos estamos organizando ese camiño de Santiago do que falamos, vale? Co cual teño o compromiso, ou casi teño convencido de que Ricardo nos acompañe na última das xornadas. Faceremos o camiño, chegaremos a Santiago, cando chegamos ao Obradoiro, pois, en fin, miraremos para si vamos hacia o hospital ou o parador de turismo, hacia Raxoi ou hacia a Catedral. A partir de aí estarás comigo porque virás a último día comigo. Hai unha novidade respecto á última vez que falamos, e que o seu nome figura nunha enquisa que vai lanzar o Partido Socialista para testar posibles candidatos. Voulle preguntar directamente, gustaría ya vostede encabezar a lista do PSOE en Santiago? Bueno, a mí o que me gustaría é que, primeiro, unha vez que se faga a enquisa, que sinceramente, a mí non me chamaron, polo tanto non me preguntaron. Home, vostede, sería raro que lle preguntasen que quere que sexa o candidato. Pero a partir de aí, o Partido Socialista, a diferencia de outros partidos, elixe o seu candidato a través dunhas primarias. Polo tanto, son os afiliados de Santiago os que decidirán quen será o candidato ou a candidata e, por tanto, o futuro alcalde ou alcaldesa de Santiago. Por lo tanto, vamos a esperar. E a última sobre isto, xa rematamos. Marta Álvarez Santullano ten amosado o seu entorno e a dirección do partido a súa disposición a ser candidata. Cree que debería ser ela a cabeza de lista en Santiago? Eu creo que o cabeza de lista en Santiago debe ser aquel que decida os afiliados e afiliadas de Santiago. Marta de Santullano é unha persoa que pode ser igual que outras moitas persoas. Sempre dixen que o Partido Socialista en Santiago ten un banquillo extraordinario para ser dos titulares, só pode ser un cabeza de lista, pero seremos capaces de acordar entre todos que o a mellor cabeza de lista sea o próximo alcalde ou alcaldesa. Delegado, veremos que pasa. Vamos a rematar como comezamos, falando de igualdade e de políticas para erradicar a violencia de xénero. En vostede, na delegación do goberno, vostedes teñen un acto de recoñecemento ás persoas que persiguen e loitan pola igualdade plena na nosa sociedade, o recoñecemento Meninas. Será un éxito como sociedade cando actos así non sexan precisos e necesarios? No senso de que este acto que pretende ni máis ni menos que xuntarnos, darnos folgos entre nós, sobre todo porque son absolutamente consciente de que tanto as responsables as responsables da delegación de goberno e das subdelegacións contra a violencia de xénero realmente traballan a río e, polo tanto, aí xuntámonos pos corpos de Forza de Seguridade do Estado, Fiscalía, xuíces, xuízas, Policía Local. En fin, eu creo que en ese momento é unha especie de reunión de recoñecemento, e xa van 8 anos, nos que o que estamos facendo máis que recoñecer a labor diaria da xente, vale? E, polo tanto, o que tratamos entre todos é de darnos folgos para un ano máis seguir hacia adiante. O Gallá non haxa que darse folgos porque o Gallá non haxa violencia de xénero e, polo tanto, tendremos completamente erradicada. E iso é o que aspiramos, porque, se non temos tampouco unha perspectiva e non temos unha esperanza,
en fin, mal traballaríamos día a día. Por lo tanto, a esperanza que ten a nosa xefa e as nosas delegadas, subdelegadas das subdelegacións de violencia de xénero, a esperanza é que seamos capaces de erradicala. Por lo tanto, ese é o noso afán. E nese camiño tamén vai este conversa que hoxe nos reúne aquí, en o que imos a falar esta mañá sobre políticas que fomenten a igualdade plena e que permitan erradicar dunha vez por todas esa violencia machista da nosa sociedade. Pedro Blanco, delegado do Goberno de Galicia, moitísimas gracias por axudarnos a abrir estas xornadas nas que vamos a continuar falando destes asuntos. Graciñas. Moitísimas gracias a vos e escoitareivos o resto da mañá porque así tamén aprendemos. Gracias, delegado. Bo día. Pedro Blanco, delegado do Goberno en Galicia, co que abrimos esta xornada, este foro conversa comprometidas coa igualdade, avances e retos na loita contra a violencia de xénero. Así se chama esta edición de Conversa, na que imos falar nos vindeiros minutos sobre todo de violencia de xénero, das políticas que se teñen implementado para combater a violencia de xénero en diferentes ámbitos, no ámbito judicial, no ámbito psicolóxico, tamén dende a propia administración, e tamén as reflexións que se fan no ámbito máis académico para perseguir ese objetivo que nos debería unir a todos como sociedade, que non é outro que o de erradicar a violencia machista, esa violencia que exercemos e que exercen os homes sobre as mulleres. Vamos a abrir mesa de análise, mesa de reflexión, baixo o título Con violencia non hai igualdade, cales son os retos pendentes, unha mesa na que me acompañan Paula Cajaraville, que é a delegada de Violencia de Xénero na Fiscalía en Pontevedra. Que tal, Paula? Moi bo día. Hola, bo día. E moitas gracias por estar connosco. Grazas a vos. Está tamén connosco María de Ben, que é responsable de coordinación de unidades de violencia de xénero da Delegación do Goberno en Galicia. María, moi bo día. Hola, bos días. Tamén connosco Concha Fernández, que é membro do Colexio de Psicoloxía de Galicia. Concha, moi bo día tamén. Bo día. E vaise incorporar tamén, xa está facendo a esta mesa, Jorge Marín, do Centro de Estudios Feministas da Universidade de Santiago de Compostela. Jorge, moi bo día tamén. Que tal, bo día. Bueno, moitas gracias aos catro por aceptar o convite da cadena SER para falar dun asunto que debería ser central na xenda pública, en moitas ocasións non o é, lamentablemente non o é en moitas ocasións, pasa a un primeiro plano cando falamos dunha morte por violencia machista ou cando salen as estadísticas das que falábamos antes, 8.100 denuncias nun ano en Galicia de violencia de xénero, 22 mulleres ao día denuncian malos tratos. Quería empezar contigo, Paula. Cada día son máis as mulleres que denuncian en Galicia casos de violencia de xénero. Como debemos interpretar este dato? A ver, eu quero ser optimista. Sí, vale. Eu tamén. Quero rematar a xornada de hoxe. Os datos son significativos. Eu non teño os datos exactos, pero probablemente da memoria do ano pasado da Fiscalía da Comunidade Autónoma se ve que hai un incremento dun 5% nunha serie de procedimentos. As diligencias urxentes, que son todos os xuizos rápidos que se fan nas gardas, as diligencias previas, hai un incremento notable de certos procedementos. Doutra banda, sin embargo, por exemplo, en Vigo, o ano pasado, os procedementos de sumario, que son aqueles que pola pena se poderían corresponder cunhas tentativas de homicidio, asasinato ou agresións sexuais, sin embargo, se viron reducidos. O que quero sinalar con isto é que non se poden dar uns datos xenéricos e con iso entrar nunha situación de pánico ou de alegría. Sí que é evidente que se están incrementando. Tamén se evidencian, como acabas de sinalar, que hai un incremento de denuncias, hai un incremento tamén de actuacións ou de atestados policiais que dan lugar a un procedimento penal, o cal pon de relevancia que non só as mulleres denuncian, senón que hai unha actuación proactiva por parte que sempre hai, polas forzas e corpos de seguridade, pero en particular no eido da violencia sobre a muller, e tamén hai un incremento en torno a un 3 ou un 4% de aqueles procedementos que se inician por denuncias do entorno da víctima. Eu creo que esta lectura nos permite ter unha resposta digamos, optimista de que se sigue denunciando, se siguen perseguindo este tipo de delitos, pero tamén podemos facer unha lectura máis crítica. É dicir, aqueles procedementos que se inician por denuncia do entorno familiar ou social, un 3 ou un 4%, pois quizáis, o mellor hai que seguir traballando nese aspecto. Estamos ante un paso complicado. O sistema, Concha, debe estar aí para axudar e acompañar, non, neste camiño. Bueno, eu vexo que está moi dirixido ao momento da denuncia e o proceso da denuncia, e eu creo que o traballo está sustantivamente antes
antes en acompañar, apoiar, coidar, protexer as mulleres nos procesos de violencia. E eu aí teño que ser bastante crítica, vale? Desde o ano 2004 que temos a Lei de Protección Integral a Vítimas de Violencia ou o decreto de CINS, pois, bueno, en Galicia ainda estamos moi lonxe de estar nunha situación desexable. Hai 84 CINS para atender a 200 concellos. Hai máis de 100 concellos que non teñen nin ese dispositivo mínimo no que hai unha asesora xurídica e unha psicóloga, habitualmente unha traballadora social, nin siquiera teñen acceso a ese mínimo de acompañamento, orientación, asesoramento e protección das mulleres antes de chegar a denunciar. Son supervivintes de situacións de violencia, pero están nunha situación de absoluta vulnerabilidade e risco para a integridade psicolóxica e para a integridade física. E, bueno, na maioría dos concellos das zonas rurais, por exemplo, pois non teñen ningún tipo de acompañamento e atención. Ahora, froito do Pacto de Estado pola Violencia, póñense en marcha 4 dispositivos provinciais itinerantes, cando necesitamos un acompañamento estable, de calidade, con seguridade, con confidencialidade, e xa digo, pois desde un pouco nos últimos 20 anos, desde ese decreto primeiro de CINS hasta a actualidade, pois eso, seguimos igual, e xa non digo pois que nos atende nos servicios de atención primaria, sea sanitarios ou servicios sociais comunitarios, non temos profesionais que xustamente fagan desde sensibilización, información, asesoramento ou acompañamento e intervención con mulleres víctimas de todos os tipos de violencia que aquí ben relatamos. Entón, eu creo que falta poñer aínda moitos recursos. Falaremos da necesidade de recursos. Jorge, estamos ante un problema claramente estructural. Obviamente, quero dicir, isto non comeza digamos agora, desde a primeira hora do feminismo estamos en unha situación donde vamos vendo que vamos avanzando, ao mesmo tempo vamos retrocedendo, vamos avanzando con pequenos retrocesos. Entón, obviamente, é unha cuestión estructural, quero dicir, é un tema claramente que todavía hai unha base, un soporte claramente estructural que todavía se nutre de valores androcéntricos e patriarcais, por lo tanto, que todavía va a ter un longo percorrido, non vai ser tan fácil. María, unha primeira reflexión. Bueno, eu vou falar en castelán. Yo creo que independientemente de los errores, de las carencias, de la necesidad de incrementar los recursos, yo creo que hay que partir de la consideración de que las cosas, que la lucha contra la violencia tiene hoy en día unos instrumentos muy potentes que han permitido salvar la vida de muchas mujeres. Quisiera, más que dar una opinión, quisiera recordar que en este país, hace muy poco tiempo, las mujeres, cuando iban a los primeros centros de información que se pusieron en todas las ciudades de todo el Estado español, y concretamente aquí en Galicia empezó en La Coruña, recibían el asesoramiento, se las acompañaba al juzgado de guardia o al puesto de la Guardia Civil o ante las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado, y tenían que regresar a su casa después de presentar la denuncia, porque había un riesgo muy elevado de que si abandonaban el hogar, perdieran la guarda y custodia de sus hijos, perdieran el uso y disfrute de su domicilio conyugal. ¿Qué quiero decir con esto? Eso no garantiza nada, ni le importa nada a la víctima que está sufriendo en este momento. Pero sí que es indicativo de que ningún tiempo anterior fue mejor. Ninguno. Por mucho que a veces detectemos retrocesos. Antes el delegado hablaba de la preocupación que tiene el Gobierno y que tienen las instituciones que estamos aquí
bueno, pues con esos discursos negacionistas, indudablemente que hay esa preocupación, indudablemente que hay que reforzar los instrumentos, indudablemente que hay que dedicar lo necesario para la formación, no solo de fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado o operadores jurídicos, sino también de los educadores, del personal sanitario, para que eso no ocurra, para que los menores, para que los niños y las niñas conozcan los detalles que pueden dar lugar a una situación e informen a sus profesores, a los médicos y demás, indudablemente. Pero ningún tiempo fue mejor. Anterior fue mejor, nunca, hasta ahora. Bueno, eu en ningún caso pretendía decir eso, no, ao contrario. No, si no. Concordo totalmente, María, concordo totalmente. E, de feito, se eu fago así unha lectura crítica, máis crítica, poño os datos sobre a mesa, bueno, tamén ten que ver con que pois, aquí en este país goberna un partido dos que se está sumando aos discursos negacionistas e dos que, pois, a pesar de recibir en moitos casos diñeiro de pactos de Estado ou de leis ou do goberno, pois non pon en marcha os dispositivos, non os amplía e non pon recursos sobre a mesa. Por eso estamos moi parecido agora que no 2010, por exemplo, fai 15 ou 20 ou 16 anos atrás. Por ese motivo, ou por eso, pois, cando recibo os diñeiros do Pacto de Estado, pon en marcha dispositivos itinerantes, en vez de consolidar ou ampliar e os recursos existentes e amplialos. En eso concordo plenamente, pero claro, aquí valorábamos, bueno, que como podemos reforzar e como podemos mirar para diante. E, bueno, eu creo que mirar para diante supón, efectivamente, estamos ante un problema estructural e cultural que se chama machismo e patriarcado e hai que abordarlo de forma tamén estructural e con recursos, además, que sean eso, sólidos, estables, Aí suficientes. os recursos e os avances. Son suficientes, Paula, os avances que se teñen dado e os recursos cos que conta o sistema? A ver, eu vouche falar dentro do punto de vista meu, obviamente. Houve moitísimos avances. Dadevos conta de que dende a lei que falábamos do ano 2004 houve progresiva, como un roteiro continuo de evolución legislativa. Está a Lei Galega 2007, están as reformas en materia sexual de 2022, no 2025 houve unha reforma que é brutal dentro do punto de vista da xustiza, que é a Lei 1 2025 en materia de eficiencia no Servicio Público de Xustiza, que supón un cambio desde o punto de vista organizativo e de competencias do Ministerio, bueno, dos órganos jurisdiccionais. Dentro do punto de vista organizativo, bueno, calquera que traballe no ámbito no eido da xustiza se decata de que se crean os tribunais de instancia con seccións especializadas en materia de violencia, se perde un pouco a perspectiva dese órgano jurisdiccional individualizado, sino un tribunal e un equipo. Para que? Pois a finalidade é coordinar a digitalización no eido da xustiza, aproximalo ao cidadá, ao administrado, e recibir unha resposta unificada e especializada. A mí me parece que é un avance. Dentro de outro punto de vista, é un cambio tamén de competencias, porque esta lei reformou o artigo 89, que non vou a decir o artigo porque non teño esa intención, pero sí que supuxo un incremento de competencias dos tribunais de instancia, en concreto as seccións de violencia sobre a muller. Antes, os tribunais as seccións de violencia sobre a muller levaban os delitos estrictamente nos que a vítima era, o suxeito pasivo era muller ou parella, ou que fora no presente ou que exmuller ou exparella, de determinados delitos, pois delitos contra a vida, integridade física, liberdade, indemnidade sexual, vale? E delitos de quebrantamento nese ámbito. Esta lei de 2025 incrementou a competencia, vale? Ahora tamén as seccións de violencia levan os delitos de violencia sexual non só sobre quen fora parella, sino tamén sobre calquera muller. Hai unha resolución do Tribunal Supremo que manifesta que ten que quedar fora aqueles delitos nos que a vítima sexa unha muller menor de idade, que deberán ser as seccións de instrucción. Tamén levamos os delitos de quebrantamento, tanto de medida cautelar como de pena, non só de delitos cometidos no eido estritamente de violencia sobre a muller, sino tamén delitos sexuais.
levamos os delitos cometidos contra os dereitos e os deberes familiares, mutilación genital femenina, matrimonios forzados, acoso con carácter sexual e tratas con fin de explotación sexual cando as vítimas sexan mulleres. Eso é unha evolución. Que creo, eu lendo un pouco, bueno, eu non son a legisladora, non? Pero cal creo ou se interpretan dos operadores xurídicos que a finalidade desta reforma que fai o goberno? Bueno, pois afondar na especialización, afondar na formación especializada e afondar na necesidade de unha resposta unificada. Que se pode facer máis? Pois é un pouco o inicio que te dicía antes, non? Sempre hai que ter unha lectura crítica. Que se está facendo agora? Tamén hai, supoño que é coñecido entre todos que estáis aquí, a comarcalización dos tribunais, non? Nunhas circunscripcións territoriais como hai en Galicia con a dispersión demográfica, obviamente sempre xurden na práctica pois determinadas situacións que hai que ir aprendendo a xestionalas. Por exemplo, se ven unha víctima que está nunha localidade, nun partido judicial moi afastado respecto ao tribunal ou a excepción que ten que coñecer do procedimento comarcalizado, pois podemos atoparnos con unha víctima que vive a 100 kilómetros. Pois normalmente, o que se fai? Pois aquí está a coordinación institucional. Participa a Administración de Xustiza, participan as forzas e corpos de seguridade do Estado, participan as institucións que dependen do Estado, das comunidades autónomas, dos entes locais, que entra a vítima, pois, as forzas e corpos de seguridade do Estado, a Xunta, teño entendido que tamén achega un taxi ou radiotaxi para aquelas vítimas que irán vir. Entonces, se está facendo pasos, se está profundizando nesta achega da Administración ao cidadá, que se poden xurdir problemas puntuais. Sí, pero bueno, creo que por eso estamos aquí todos. Sí, falando dos avances que se teñen dado, eu recordo que, por exemplo, aí polo ano 2010, a Pilar Fernández, que recentemente acaba de ser nomeada tenenta fiscal da Fiscalía de Galicia, foi das primeiras en alzar a voz porque pedía unha maior comprensión coas mulleres que denunciaban, porque, por exemplo, aquí en Santiago coincidían cos seus agresores. Cando querían ir a denunciar, coincidían no mesmo espacio e que eso pois levaba a moitas mulleres a que dicían eu non quero ir a denunciar porque me vou a topar co meu agresor. Bueno, pois despois de moita batalla eu recordo que veu en varias ocasións a Cadena SER a denunciar o que estaba pasando, a pedir medios, bueno, pois da reivindicación de mulleres como Pilar, non só Pilar, pero ela sí que o fixo e máis fiscalas se conseguiu tamén avanzar niso, non? En conseguir concienciar e formar e ter a muller como punto principal, non? E acompañala nesa denuncia, e creo que tamén, máis alá dos avances xurídicos que ti nos comentabas, tamén creo que hai máis conciencia dende o punto de vista xudicial, policial, do que supón, non? Para unha muller denunciar e tela en conta e que sexa prioridade, non? Cando denuncia. A mí me parece fundamental e tamén moitas veces me poñen na situación de non debemos partir, que sí que existen, pois aquelas mulleres que viven en grandes cidades. Eu penso sobre todo nas mulleres que viven no rural. En Galiza hai unha gran dispersión, hai unha forte ruralidade, nos atopamos en circunstancias de diferentes variables. Idade, ruralidade, discapacidade ou situación de vulnerabilidade. Hai recursos, está o 016, se pode chamar, pero tamén é un pouco que comentabas de 2016 esa aposta de manifesto de hai que poñerse no lugar. Pois hai que poñerse no lugar ao mellor dunha señora que vive nunha aldea afastada no interior do rural, que ten que chamar a un 016, que a mellor ten que poñerse na tesitura de acudir a un posto, bueno, eu chamo ao 016, acudir a un posto da Garda Civil. Ois, é moi difícil, sobre todo, romper con esa situación, porque tamén o eido social que te cubre, pois, o mellor probablemente é a túa familia, o sea, propia e familia política. Pero, bueno, eu quero tamén aproveitar este foro para decir que está funcionando as denuncias delas e está funcionando tamén o sistema que as acolle e as acompaña. Creo que é importante tamén remarcalo, non? Que o sistema funciona e que se saiba que cando denuncias e das ese paso que sí que funciona o sistema, porque moitas veces hai un discurso perigoso que pode levar a moitas mulleres a pensar mira, non vou a facer porque isto non me podo meter nun lío, nun problema. É que unha cousa é a deriva do procedimento
vale? Si hai unha evolución do procedimento penal e outra cosa é a chega de recursos existenciais e creo que María podría dicir o mellor camín dende o punto de vista das administracións. Penso que... Sí, yo quisiera trasladar, transmitir dos ideas. Una, independientemente de los fallos que puede haber en todas las administraciones, que puede haberlo porque lo hay en la administración sanitaria, lo hay en la administración educativa, en este ámbito, a día de hoy, en Galicia tenemos a 6.400 mujeres que son objeto de protección en menor o mayor medida por parte de las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado. ¿Qué implica esto? Aquellas mujeres del ámbito de las ciudades, del ámbito rural, que tienen la protección de los servicios de las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado, concretamente de la Guardia Civil en el ámbito rural, a través de los servicios especializados del EMUME, o en las ciudades lo que es la unidad de familia y mujer de la Policía Nacional. 6.400 mujeres que en distinta medida reciben esa protección, que puede ser atendiendo a la gravedad y al riesgo que se ha determinado, que puede ser que reciban una llamada, pero que también en casos extraordinarios reciben una atención directa a ella, a sus hijos en los centros escolares, a sus hijos e hijas o a sus mayores. Pero no quisiera solo resaltar lo que hay, sino que es cierto que todo es mejorable. Y ahí quisiera destacar no las ideas que podamos tener los profesionales, sino que el Congreso de los Diputados aprobó el año pasado el Pacto de Estado contra la Violencia, que implicaba que todas las fuerzas, no todas las fuerzas políticas, pero bueno, no voy a entrar en ese debate, mayoritariamente el Congreso de los Diputados aprobó la puesta en marcha de 461 medidas. Medidas que a día de hoy, desde febrero del 25 que fue aprobado, se han ejecutado 235. Esas medidas son como las que acaba de resaltar la fiscala, la comarcalización, el acceso por parte de las mujeres a mayores medios económicos, a mayores medios de protección. Todo eso está incardinado dentro dese Pacto de Estado contra a Violencia. Hai unha pregunta que sí quería lanzar aos catro e é que se falou moito nos últimos tempos dos problemas que podían xurdir en torno ao sistema Bioxen e quería saber se lles preocupa que iso poda xerar dúbidas sobre o sistema e que as mulleres, haxa mulleres que decidan non denunciar por esas dúbidas que suscitou este sistema. Concha. Bueno, outra vez, eu creo que hai que ter confianza no sistema, vale? E que o problema co Biogen, hasta onde entendía, é un problema basicamente técnico e temos que ter confianza en que é facilmente solventable. Pero eu volvo a insistir, non é só un problema, outra vez, técnico, un problema asociado a denuncias e ao proceso de acompañamento durante a denuncia. Creo que ten máis que ver con un proceso de acompañamento, de sensibilización, concienciación e de cambio cultural. E iso faise con outro tipo de recursos que deberían estar asociados aos recursos que ten o sistema público de protección en todos os ámbitos, particularmente no caso que nos ocupa o sistema sanitario ou o sistema de protección social, de servicios sociales comunitarios, donde deberían estar apoyadas, acompañadas e asistidas as mulleres que sufren violencias de xénero, non só as que van a denunciar, que para facer a denuncia teñen que contar con este soporte e este apoio, porque senón están poñendo en risco pois incluso a súa vida. E aí, en ese ámbito, observamos un deterioro moi importante, un deterioro do sistema público de saúde, conocémolo todos, ou un deterioro do sistema de benestar social. E creo que pode afondarse. Igual que considero que efectivamente nos últimos anos fixemos unha progresión nos últimos 20 anos abrumadora no marco normativo, legislativo e de desenvolvemento de medidas legislativas que vai asociada a un cambio cultural que é máis lento, un cambio de mentalidade. A lei integral, a lei de igualdade, a lei solo si é si, o pacto de Estado último, creo que isto non foi acompañado outra vez dun fortalecemento dos recursos
públicos, de calidade, universais e accesibles que deberían acompañar este desenvolvemento normativo. Aínda que houve avances, sin dúda, como non, e demóstrano, pois, eso, que haxa máis mulleres que denuncian, máis mulleres que cambian, cambios nos protocolos de denuncias ou de atención ás agresións sexuais e demais. Pero preocúpame fondamente que creo que pode haber un retroceso asociado aos discursos negacionistas, autoritarios, sobre todo negacionistas da violencia de xénero, vai haber un retroceso legislativo e, sin dúda, xa o está habendo nos recursos, naquelas comunidades autónomas onde teñen que poñer en marcha os recursos e teñen as competencias para facelo. E iso preocúpame. Jorge. En unha mesma línea, creo que o tema de denunciar ou non denunciar tamén ten esa base cultural profunda, non? Claro. Non creo que se perda confianza exactamente porque funcione ou non o sistema Biosen. No que a mí me compete, por exemplo, creo que todavía temos moito traballo que facer tamén con respecto ás masculinidades. Quer dizer, claro, obviamente hai que traballar moito máis en crear esa zona de confort para que as mulleres podan seguir denunciando e probablemente todavía máis. De feito, moitas veces cando se dice no, é que nas estadísticas dá a impresión de que nos países escandinavos hai moita máis violencia que nos mediterráneos ou que nos africanos, non, é que se denuncia máis, non? Entón, obviamente, hai que seguir creando as condicións idóneas para que isto sea realmente fundamental, ¿no? Para crear digamos, esta zona de confort e logo todavía ese traballo con, digamos, coas masculinidades, ¿no? Quer decir que finalmente queda moito por facer en ese campo. Está ben seguir traballando no tema da prevención. A prevención pasa pola coeducación, pasa por desde a educación infantil, traballar en identidades masculinas que realmente se sean cuidadoras, etcétera, etcétera, ¿no? O discurso o temos claro, e, polo tanto, que non teñamos que chegar ao Biosen, quero decir que creo que todo ese traballo preventivo é fundamental. Non sei se coincidides en que hai que mellorar as condicións ese traballo previo para non ter que chegar á parte xudicial. Cando chegan a min, obviamente, post. Pero, bueno, eu durante o desenvolvemento das miñas funcións teño que decir que sempre me atopei con forzas e corpos de seguridade do Estado cunha gran vocación de traballo e cunha gran vocación de servizo público, que o sistema Biosen é un sistema que está, a nós nos sirve como unha boa ferramenta para avaliar a situación concreta. Cando temos unha denuncia, un atestado policial, sempre bueno, eu polo menos os compañeros de violencia acudimos ao sistema para ver que variables se tiveron en conta e cal é a avaliación feita, e durante a tramitación do procedimento, as funcións que fan os corpos policiais de custodia das protegidas vítimas e de supervisión dos investigados, pois é un traballo fundamental. María. Sí, eu non podo máis que reivindicar a súa labor. Antes falaba de 6.000 e pico mulleres aquí, que son 100.000 mujeres en todo o territorio estatal, 100.000 mujeres. E indudablemente puede haber errores, pero hay que mejorarlo, hay que continuar trabajando en ello y es lo que se está haciendo. Hablábamos antes de formación. La formación de fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado en este país se está haciendo desde el año 85. Desde el año 85. Cuando otra serie de colectivos profesionales no sabían lo que era la violencia de género, no, desconocían de qué estábamos hablando. Y Fuerzas y Cuerpos de Seguridad del Estado está formada desde el año 85. Quen vai por detrás nesta loita? A administración ou a sociedade, Jorge? A sociedade. Bueno, a ver, a administración é parte da sociedade, non? Entón, como sociólogo, tengo que dicir a sociedade. A sociedade, obviamente, porque nos corresponde a todos. É dicir, obviamente que é un problema de fondo. Moitas veces uno dice, no, é que últimamente os rapaces todo o día con a manosfera. A ver, o problema é un problema moi global. É dicir, non é un problema de un órgano, non é un problema aillado, é un problema global. Entón,
Bueno, e, por lo tanto, as solucións necesitan este enfoque macro. Obviamente, logo, claro, hai de todo. Igual que podemos decir que hai persoas nos corpos de seguridade do Estado que, pois, bueno, teñen unha óptica diferente, hai profesores que teñen unha óptica diferente. Isto é así, é a pluralidade, que é tamén o bonito desta sociedade, a diferencia, a mellor, fai 40 anos que era moito máis homoxéneo. Disculpa porque a veces me lío. No, perfecto. María, te tiñalo moi claro, a sociedade, dixeches rapidamente. A ver, eu creo que sí, e eu creo que é aí onde hai que incidir. Independientemente de que los medios de comunicación os habéis puesto en esta tarea hace años, hace unos pocos años. Bueno, algunos más que otros. Unos pocos años. Unos más que otros. Sí, indudablemente. Independientemente que las universidades, los operadores jurídicos tengamos que trabajar en esta materia, falta reforzar la conciencia social en esta materia. Antes la fiscal hacía referencia a algo muy concreto. ¿Qué ocurre cuando las mujeres mueren a manos de sus maridos o exmaridos y cuando se abunda en el análisis de qué es lo que ha ocurrido? Nos encontramos con que la hermana dice esto ya se veía venir, ya sabíamos que esto podía ocurrir en cualquier momento. ¿Qué ocurre en las familias para que no tomen la decisión de acompañar a la víctima, asesorarla y acompañarla para salir de esa situación y evitar que se produzca ese hecho final de la muerte? Yo creo que lo he dicho de una manera muy taxativa, creo que es así. Cuando entró en vigor la Ley 1/2004, un sector muy importante de la sociedad se manifestó en contra de qué estábamos hablando, de qué es lo que queríamos las mujeres, qué era eso de la violencia de género. Con los años, afortunadamente, la sociedad está mucho más concienciada, pero es insuficiente. Concha. Bueno, eu volvo a repetir, creo que efectivamente as administracións e sobre todo o marco legislativo nos últimos anos mudou e vai bastante adiantado, pero o problema é de carácter estructural e cultural, entón require tamén de un cambio social profundo, cultural, e iso toma moito tempo, e creo que actualmente estamos en períodos de retroceso sobre eso, que podemos retroceder en leis que se aprobaron, e que podemos retroceder, e onde empezou o cambio e o retroceso gordo foi en educación. Eu son profesora, por iso tamén coñezo ben, e aparece cando aparece o PIN parental, e entonces se cuestiona que nas aulas podamos abordar, ali no sistema formal, que podamos abordar todo isto que ten que ver que educación en valores de feminismo, é dicir, en valores de igualdade, de oportunidades, en novos modelos de masculinidades, novos modelos de feminidade tamén, e se pon aí o foco co PIN parental e se empeza a falar de ideoloxía de xénero e se empeza a cuestionar todo o que fomos avanzando en políticas públicas de igualdade ou sobre violencia. E iso está aí á vista. E miren o que pasa en comunidades que levan anos que poñen ese PIN ou ese problema dentro da formación das novas xeracións, que van ser os próximos cidadáns e cidadás, xa non digo os próximos dirixentes. Entón, eu teño problemas na parte social, que creo que non vamos avanzando. No administrativo, vámoslo mantendo. Se me permite, eu o que sí que podo, e aquí quero salientar cando falábamos que vai por diante ou por detrás e a sociedade de administración, o que sí se está detectando dende o punto de vista judicial é que hai un incremento, eso se sabe todo, que se ve, de que entre un 20 e un 30% dos delitos hoxe en día se cometen no eido digital. Pero hai un incremento que é o que máis me preocupa agora de delitos cometidos por menores. E aquí hai un incremento de delitos cometidos por menores a través do eido digital e un incremento de delitos cometidos no eido da indemnidade sexual. Eso eu creo que deberíamos plantexarnos cal é o problema. Eu lanzo aquí non
para chegar a unha conclusión, sino para que cheguemos todos a unha conclusión. Que falla como sociedade? Porque creo que non estamos vendo o que se nos achega como pode ser que no 2026 haxa comportamentos que aceptan rapazas que eu non aceptaba, eu son maior, pero tampouco tanto. Que estamos facendo con nosos fillos que mellor supervisamos ata que horas salen de madrugada, pero non supervisamos canto tempo están conectados á rede, nin que tipo de consumos acceden. E isto se está reflexando. E quero incidir que non só se está reflexando en menores imputables, é dicir, aqueles que teñen entre 14 e 18 anos, senón incluso en menores inimputables de menores de 14 anos. Tamén aquí en Galicia, Paula. Sí, están vendose. Esa tendencia está, claro, a Fiscalía se está vendo afectada porque a Fiscalía instrúe os procedementos de delitos ou ilícitos cometidos por menores de 14 anos e tamén participa ou intervén naqueles procedementos nos que o autor é menor de 14 anos e ten que colaborar coa entidade pública. Eu quero remarcar aquí porque deixo caer, non sei. Non estou buscando culpables, sí que estou buscando reflexións, porque son rapaces que ahora teñen 14, 15, 16 e evidentemente son os maiores. Pois vamos a seguir con esta reflexión, Paula. Que estamos facendo, ducha palabra agora, Concha, que estamos facendo mal, Jorge? Como é posible que os rapaces estén aceptando, como decía a fiscal, conductas que antes nos tiñamos perfectamente identificadas como isto non, e agora iso se permite e acaban ademais cometendo delitos? ¿Dónde radica o problema? A ver, un tema súper complexo, ¿no? Como para dar resposta así rápida, e vou intentar dar un pouco a miña opinión. Por unha parte, queda claro que hai un elemento clave na socialización dos últimos anos que é o elemento digital. Se pasan moitas horas, ¿no? E sin ningún tipo de control nesa socialización donde se permite todo tipo de contidos. E además entra o algoritmo e, por lo tanto, é como botar pan aos patos unha vez que empezas a consumir ese contido, en bucle te siguen entrando. Pero para ir ao grano, creo que a ver, que está fallando? Realmente, eu sempre poño foco, que sería moi fácil, eu desde un corpo masculino e maior, no meu caso, decir, bueno, es que estos homenes son supermachistas. O sea, incluso me parecería como hipócrito. É dicir, eu veño dunha sociedade, e isto aventase de ser maior, donde o patriarcado era unha matriz incuestionable. Ni tan siquiera había un programa de radio como este. É dicir, vivíamos realmente en el patriarcado. Entón, moitas veces a hipocresía que de repente eu me enfrento a un xoven que, por outra parte, é moito máis plural que na miña sociedade, incluso en identidades sexuais, etc. E digo, pero es que son supermachistas. O sea, como el final de la serie de adolescencia. O que teño que empezar é pedindo perdón por o mal modelo, porque esos xóvenes realmente non nacen da nada, ou se nacen desta sociedade. E entón, a miña clave é, pero quen compone esta sociedade? Pois que curioso, a xente que somos adulta. Eu, cando era xoven, escoitaba música moi machista e hoxe digo aos xóvenes, pero que música moi machista escoitas? Bueno, e Loquillo e os trogloditas, que eu escoitaba, por exemplo, e só recentemente entendo por que eran os trogloditas, pero cando era xoven eu non me poñía a pensar, pois claro, que son os trogloditas. É dicir, escoitaba cancións como La Mataré, del LP, Mis problemas coas mulleres, sin ningún tipo de filtro. Entón, a mí, o que me parece é que moitas veces a hipocresía ven por aí. Agora, dito isto, obviamente que temos un problema. Un problema que se chama masculinidades. Bueno, un problema que se chama socialización das masculinidades. E aí sí que é certo que, amparados no anonimato, eses discursos de odio se están enfrentando justamente en unha época onde os avances das mulleres xa son incuestionables, por lo tanto, hai que buscar un enemigo para o noso malestar é moi profundo en esta sociedade, nos levaría un programa entero ver os malestares desta sociedade, pero obviamente é moi fácil moitas veces buscar lo culpable nas persoas que están máis oprimidas. Entón, qual é a máis oprimida? Pois os corpos femeninos, pois as identidades subalternas. Entón, pode haber un grupo ideolóxico que me lo ponga moi fácil. Mira, qual é o teu problema? Non, o teu problema é este. Este grupo, se se volveran a casa a traballar, ya non teñemos paro. A mí é que fácil.
E entón hai como unha certa reacción, e con isto xa finalizo, de que, claro, ese todo o discurso que está aí creando odio, pues se magnifica. Pero é que tamén resulta que hai identidades que merecen moito a pena. E nas novas generacións pues, son moito máis eco-friendlies, moito máis respetuosas coas identidades diversas, teñen moitos valores que nós non tiñemos. Entón, a mí me gusta sempre poñer as cousas en seu sitio. Creo que hai moito que avanzar, creo que temos un problema coas redes, creo que hai que traballar moito máis, creo que temos que estar máis tempo cos nosos jóvenes, non tanto meterlos en la tablet. Non me gusta ver nenas de 2 anos todo o día coa tablet. Creo que hai un problema tamén, pero o problema finalmente é socialización. É a nosa xeración a responsable. E adultos é implicado, claro. Claro. Al final, Al final lle boto a culpa al rapaz. Pero digo, bueno, quen te comprou a tablet? O sea, e finalmente, por que estamos en unha mesa todos metidos cada uno no noso dispositivo móvil, empezando por os adultos? O sea, quero dicir que finalmente quen é o culpable? Concha. Bueno, concordo ben co análisis de Jorge. Bueno, eu creo que, como el, como son vello, eduqueime, criei-me nese matrix, polo menos patriarcal e machista, pero rebelámonos contra el. En algún momento, por acceso á educación, por cambios sociales, incluso tecnolóxicos, rebelámonos contra ese matrix, as nosas xeracións. Hoxe en día, rebelarse é ser machista, vale? Rebelarse, é eso, son os novos punkis de alguma maneira, vale? Ou os alternativas, e a min isto preocúpame seriamente. Por qué? Porque eu antes puxen o exemplo da educación, que é onde entraron primeiro coa ideoloxía de xénero, pin patriarcal, e desfacerse daquela asignatura que era educación para a cidadanía, ou desfacerse de todo o traballo que fixemos durante moitos anos de educación afectivo-sexual, que agora xa queda así fatal e non se propón en ningún lado, porque já va a aparecer un padre, unha madre, ou un non sei que poña o grito no cielo, entonces non nos metemos. Pero temos un problema máis gordo, que son as redes sociales, porque non educamos só na escola. Na escola facíamos e temos a obriga de facer a compensación, vale, da pluralidade, das desigualdades, da tal, pero a influencia real educativa hoxe en día son os medios de comunicación e particularmente nos mozos as redes sociales. Hombre, e os modelos de éxito político, non teñen máis que escoitar calquer sesión no Parlamento do Estado sobre todo, vale, de modelo político económico, quenes son os próceres da economía tecnocrática ou mediática, quen é o dono de Twitter, de Facebook, de Anthropic ou cosas demás por aí, pois son moitos deles negacionistas, machistas, abertamente, e violentos. Sin duda, vivimos nunha sociedade e nunha cultura violenta que se mantén neutral frente ao xenocidio, por exemplo, en Palestina. Vale? Ou fronte á declaración de guerra do señor Trump, que é así un líder mundial, xa ven tamén que modelo, que declara a guerra ali onde estima, en Venezuela, en Cuba, en Irán. Entón, que pretendemos cos nosos xóvenes? Bueno, pois que sobrevivan e moitos deles pois que se afilien e se alíen a quenes son os triunfadores. Eso sí, non sei en que podemos acabar e preocúpame, non teño respostas, teño así algunha reflexión. Dudas e incertezas como temos moitos. Sí. María. Porque teño 2 fillos, entre outras cousas. Y independientemente de esas incertidumbres que tenemos y de que las administraciones públicas y el gobierno de la nación cuenta con sociólogos, educadores y sanitarios para poner en marcha medidas que de alguna manera limite el ejercicio de la violencia contra las mujeres, yo creo que los instrumentos, sobre todo, están en ese pacto de Estado que yo quiero reivindicar aquí. En ese pacto de Estado me sumo a lo que plantea la fiscal, la preocupación respecto de los menores como titulares de actividades delictivas. El pacto de Estado está basado en 3 ejes y uno de ellos son los menores. Quizá el más importante. Los menores como posibles víctimas de la violencia. No olvidemos que en lo que va de año van 3 menores muertos a manos de sus progenitores o compañeros de sus madres.
menores como víctimas y menores como posibles autores. Ese es uno de los retos principales que tiene la Administración del Estado y la sociedad en general en la lucha contra la violencia. No nos cabe otro remedio que valorar todo lo que se ha hecho hasta ahora y continuar trabajando en la medida que desde las administraciones e os órganos jurisdiccionales estamos obligados. Fixadevos, ao fío disto, quería compartir con vos unha reflexión de parque. Outro día estábamos ali varias familias e comentaban unhas nais, mostraban a súa inquedanza porque nunha cidade como esta, como Santiago, é hoxe máis insegura, ou eles entendían que era máis insegura, con máis ataques ás mulleres polas noites. Unha das mulleres que estaba nesa conversa dixo que recentemente un policía en Santiago, tras asistir a unha persoa que sufrira unha agresión por parte dun home, lles dixera a un grupo de mulleres que estaban ali: non debedes andar soas pola rúa. Esa mensaxe inquietante polo que ten, non, de involución, pero tamén esconde unha problemática real, e ali se reabriu un debate, non, de, claro, as mulleres dicían, pero por que non podemos andar soas pola rúa? Pero ao mesmo tempo mostraban a súa inquietanza por esa situación que se estaba dando. Eu non sei, María, que mensaxe se pode mandar dende a administración a alguén que dende os corpos e forzas de seguridade do Estado lle trasladan esa mensaxe. Bueno, eso no es una directriz Obviamente que se da no, desde la obviamente Administración del Estado ni de los cuerpos jerárquicos de las fuerzas. Eso está un poco en el imaginario colectivo, pues mucha gente piensa eso. Yo creo que menos, afortunadamente, de la que lo pensaba. Durante muchos años las mujeres fuimos educadas bajo la necesidad y la percepción de que no debíamos de salir solas por las noches. Esto es algo que yo ya peino canas, como decía aquí el compañero, que lo hemos vivido en nuestra adolescencia. Yo creo que eso hoy en día es impensable, que las mujeres tengamos que asumir que no podemos salir solas por la noche. Creo que no corresponde con la realidad, con independencia de que pueda haber conductas delictivas que puedan afectar a hombres y a mujeres. El ejercicio de la violencia contra las mujeres es otra cosa diferente de lo que pueda ocurrir por las noches. Es otra cosa diferente. La violencia contra las mujeres se ejerce por la noche, por la mañana, por la tarde, en las casas, en los domicilios, en aquellos lugares más importantes para todos y cada uno de nosotros, que es nuestra casa, que concebimos como el refugio. Ahí es donde se ejerce la violencia contra las mujeres. Lamentablemente, iso é así. Paula, cal é a situación se nos comparamos, e tamén despois, porque antes decía Jorge, facía unha reflexión, decía que estamos ante un problema global, se nos comparamos con outros países, é España un lugar con máis violencia de xénero que no noso entorno europeo? Non sei a estadística onde nos sitúa. A ver, España o que é pioneira nesta lei, entón, eu ainda me acordo, non fai moitos anos, 10 anos, que viñeron compañeiros estranxeiros e pois da Haya, de Alemania, de Italia, de Francia, de Rumanía, e me decían que como é isto de que hai un tribunal exclusivo en materia de violencia sobre a muller, porque o enclavaban na violencia doméstica. E sigue pasando, de feito, está habendo conversas con outros países, que sempre hai intercambios, recentemente creo que na Delegación do Goberno, na Fiscalía Xeral de Estado, incluso do Reino Unido, viñeron a ver como se podía desenvolver estos programas e estas actuacións en materia de violencia sobre a muller. Non penso que haxa máis nin menos nin esa distopía de que exista máis violencia nos países mediterráneos. Eu creo que hai en todas partes. Simplemente que nos o regulamos con carácter previo. E tamén quero que sinalar que en Galicia existe, a ver, desgraciadamente somos famosos fora de Galicia porque os crímenes son como moi moi intensos, moi graves, pero en realidade tampouco estamos nos primeiros rankings de delincuencia no país. María, querías apuntar. Sí, quería apuntar voy a llamarla anécdota. En el año 2004, cuando entró en vigor la Ley Orgánica contra la Violencia, se celebraron unas jornadas en Cáceres, a las que yo asistí, organizadas por el Consejo General del Poder Judicial. En aquellas jornadas eran profesionales españoles y portugueses. Y después, en la comida,
un magistrado del Tribunal Supremo portugués hizo el siguiente comentario. Oye, María, en vuestro país, ¿a cuántas mujeres matan, verdad? Tenéis un problema tremendo. Y mi respuesta fue, la diferencia entre vosotros y nosotros es que aquí los hemos empezado a contar, cosa que vosotros no habéis empezado. Ese es el quid de la cuestión. España fue pionera en la puesta en marcha de instrumentos que permitiera saber la realidad de la violencia de género, contar el número de mujeres. Por eso decimos siempre eso. A día de hoy hay 1.300 mujeres desde el año... ahí está el quid de la cuestión. Otra cosa es que haya países más desarrollados, más ricos que el nuestro, que puedan tener instrumentos mejores. No digo que no. Nese sentido, Jorge, ti que viaxas moito polo mundo, fas estancias en diferentes universidades, igual che gustaba viaxar máis, non? Do que viaxas. Que medidas ou que país deberíamos tomar como referencia, se é que hai que tomar algún, na loita contra a violencia machista, ou somos referentes, como decía Paula? Bueno, somos referentes, eso sin dúbida. Eso creo que non hai ninguna dúbida. Logo, obviamente, sempre os países escandinavos, pois, bueno, é certo que sempre levan xa moito máis anos traballando o tema do empoderamento. Entón, bueno, cando uno ve tamén o tema de Suecia, a verdade é que, bueno, sí que ves que é un país que ten avanzado moito, tamén ten todavía moito traballo que facer, o cual nos pon, quero dizer, na lógica de incluso, cando ves a Unión Europea, globalmente, as cifras son demoledoras. Cando ves, pues, unha de cada 3 europeas ha sufrido violencia a lo largo da súa vida, dunha forma ou outra, é dicir, o que te indica que é un problema realmente estructural. Entón, eu coincido na mesma línea. Trazar esas fronteras pois é complicado hoxe en día, no? O que sí que é certo é que se isto pasa en Europa, tú imagínate no resto do mundo. Sí. Imos a pechar esta conversa interesantísima. Vos a pedir unha última reflexión a cada un de vos, con brevidade. Con unha última pregunta que vos lanzo e para a última reflexión que quero que me fagades. Imos no camiño correcto na loita contra a violencia de xénero ou se hai algo que debemos mudar, que ten que ser ou en que aspecto deberíamos mudar, Concha? Bueno, eu creo que imos no camiño correcto, pero preocúpame sustantivamente que tamén estamos no camiño de retroceder sustancialmente. Iso preocúpame moito. E onde tiñamos que poñer o foco? Volvo a decir, no investimento en recursos públicos de calidade, universais e accesibles. Non pode depender do código postal, que podamos acceder aos recursos e que teñamos garantías de acompañamento, asistencia e protección, si queremos. Entón, María. Eu creo que estamos no camiño correcto. Indudablemente, todavía hay mucho que corregir. Lo que hay que corregir, los retos los tenemos ahí por escrito ya. Hay que llevarlos adelante. Sobre todo, un mensaje a las mujeres que están sufriendo una problemática y lo están viviendo en solitaria. Que no duden, que las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado están ahí, que las instituciones están ahí y que se va a ayudar a salir de esa situación. Y a las familias que las acompañen, que las ayuden y que las acompañen. Jorge. Pois obviamente, para mí é a educación, forma parte do meu traballo e creo que é onde sempre pomos o foco, particularmente na construción de outro tipo de masculinidades. Creo tamén que vamos no camino correcto, pero creo que todavía temos moito traballo por diante nesa socialización diferencial e é por lo que eu sinceramente aposto. Paula, pecho contigo. Mima. Hai outra mesa, non? Esa responsabilidade de pechar a ver, xornada. eu que penso que hai que persistir e insistir no reteiro que levamos e que as vítimas, as mulleres e os nenos que saiban que estamos aí. Persistir na prevención, que é fundamental, e persistir tamén na persecución dos delitos e que saiban que hai unha sanción para que tamén exista esta reacción na sociedade. A ver, eu son fiscal, eu teño que defender tamén o meu traballo. Entón, prevención e reacción, persistir e insistir e que as vítimas e os menores saiban que estamos aí. Paula Cajaraville, delegada de Violencia de Xénero da Fiscalía na provincia de Pontevedra.
Moitísimas gracias por acompañarnos Grazas esta a mañá. vos. Jorge Marín, do Centro de Estudios Feministas da Universidade de Santiago. Gracias tamén Concha Fernández, do Colexio de Psicología Gracias por de Galicia. organizar estes encontros. E María de Ben, responsable de Coordinación de Unidades de Violencia de Xénero da Delegación do Goberno en Galicia. Moitísimas gracias. Grazas aos 4 por esta conversa ben interesante e coido que estas reflexións tamén nos poden axudar a todos a seguir enfocando como debe ser a loita contra a violencia machista e esas políticas que nos permitan chegar a unha maior igualdade. Gracias aos 4. E vamos a seguir continuando neste conversa, comprometidas coa igualdade, avances e retos na loita contra a violencia de xénero, así se chaman estas xornadas que organizamos na cadena SER, emitimos hoxe dende o Hotel NH Collection aquí en Santiago de Compostela, unhas xornadas que se poden seguir en streaming a través da nosa web de radiogalicia.gal e tamén a través da app da cadena SER. Imos a ir agora con a segunda mesa de análise, construindo a igualdade real, estrategias de futuro, despois destas reflexións tan interesantes que temos compartido nesta primeira mesa e que teñen aberto seguro o paso da seguinte mesa na que imos a falar a continuación, por exemplo, esas reflexións tan interesantes sobre que podemos facer no ámbito no eido educativo, toda vez que vemos como se están dando pasos atrás nas últimas décadas. Vamos a ir a continuación á seguinte mesa, vamos a facer unha pequeniña pausa e enseguida falamos de igualdade. Hoy en día todos sabemos que cuando ella dice no quiero seguir, para, me estoy agobiando, o no dice nada, pero simplemente se muestra incómoda, nos está marcando un límite que hay que respetar, sí o sí. si no entiendes un no, eres un potencial agresor sexual. Si no entiendes un no, háztelo mirar. 016, buenas tardes. ¿En qué te puedo ayudar? Vale, tranquila. Respira conmigo. Hablamos todo el tiempo que tú necesites. Claro, pero ha tomado usted una decisión muy valiente. Nosotras estamos aquí para poder ayudarte. Seguimos aquí. Estamos contigo. La violencia machista la paramos unidas. Avanzamos hacia un futuro mejor. Lleno de vida. Recuerdos compartidos. Experiencias únicas. En compañía. Atrapando momentos. Disfrutando. Construyendo sueños. Rematou, polo tanto, este vídeo e retomamos estas xornadas, este conversa no que hoxe estamos a falar de violencia de xénero e de políticas de igualdade. Recordovos que estas xornadas comprometidas coa igualdade, avances e retos na loita contra a violencia de xénero que celebramos dende aquí, dende o Hotel NH Collection en Santiago de Compostela e nas que, como vos decía antes, imos a unha segunda mesa de análise construindo a igualdade real, estrategias de futuro. Se na primeira mesa falábamos moito de diagnóstico e de retos pendentes, agora queremos mirar cara adiante, que hai que facer para avanzar de verdade cara a unha igualdade plena na nosa sociedade. Imos abrir esta segunda mesa de análise e acompáñame, xa aquí comigo está a reitora da Universidade de Santiago, Rosa Crujeiras. Que tal, Rosa? Moi bo día. Moi bo día. Tamén vai a estar con nos nesta mesa María Loureiro, que é catedrática de Economía na Universidade de Santiago. Que tal, María? Como estás? Bo día. Moitísimas gracias ás dúas, unha mesa que vamos a completar de seguido. Vamos a ir empezando a recoller as primeiras reflexións nesta mesa como punto de inicio, por tomar como referencia o nome desta mesa, Construindo a igualdade real, estrategias de futuro. En que punto estamos nesta tarefa de construir unha igualdade real e plena, reitora? Queda por facer. E eu creo que, dentro da nosa universidade, e sabedelo ben, non?
primeira reitora en máis de 500 anos, e non porque non houbera mulleres á fronte da universidade liderando, non? Da investigación, a docencia, a transferencia do coñecemento, en todos os postos. Non? Temos decanas, temos directoras, tivemos vicerreitoras, tivemos xerentas, e non se chegaba á reitoría. Non? Entón, eu creo que nos aí demos un paso como institución, hai que estar. Primeiro é facernos visibles, e agora traballar porque unha reitora nunha universidade deixe de ser unha anécdota. Non? Eu durante todo este tempo, non? Este breve tempo como reitora, pero buenos anos, longos meses de campaña, non? Os titulares que facía deses medios, Richie, era a primeira reitora. A primeira reitora. E o foco estaba aí. Pero sabes por qué, reitora? Porque A ver, cóntame. 530 anos teñen que pasar nunha institución como a Universidade de Santiago, na que todos pensamos, pois é o lugar de encontro, de coñecemento, de avance dunha sociedade, e se nesta institución, como é o UCC, tiveron que pasar 530 anos, que non terá que pasar en outras? Eu creo que por eso se puxo tanto foco, reitora, no feito de que unha muller asumise a reitoría, porque non estábamos falando dunha institución calquera, estamos falando da universidade, e do que supón a universidade e do que supón de faro para unha sociedade, non? Por iso somos conscientes tamén do que debemos facer tamén dende a reitoría e eu mesma, non? Como reitora dunha institución, como a nosa universidade, non? Polo que supón e polo que supuxo tamén para o avance social de Galicia, non? Eu creo que o primeiro que dicía era visibilizarnos e, sobre todo, tamén facer comprender que hai outras maneiras de liderar. E creo que algo o que María Asinte, non a veces María Asinte porque é compañeira na universidade, creo que temos que mudar moito as maneiras de facer, as maneiras de afrontar os problemas. E fíxate, eu que fixen carreira en xestión dentro da universidade, que pasei por distintos postos, canto máis arriba intentas chegar, máis inconvintes atopas polo camiño. Ao final é tamén unha cuestión de poder. Non? Entón, mentras estamos traballando, mentras estamos xestionando, mentras estamos aí cos nosos papeliños, todo está ben. Cando eres ti quen tomas decisións, é aí onde empezan a xurdir os roces, é onde se nos cuestiona. Se nos cuestiona a nosa capacidade. Eu teño a impresión de ter que ir co meu currículum por diante a todas partes. E isto, eu creo que non lle pasou aos meus predecesores. Vamos a abrir a mesa. Vouche pedir, reitora, que baixes un poquinho o micro para que se escoite un poquinho mellor. Aí, perfecto. Vamos a saudar as dúas integrantes que se suman a esta mesa. María, muchísimas gracias por estar connosco. Que tal? Moi bo día. Un placer. Moitas gracias a vos. Valedora. E tamén está connosco Chelo Loureiro, productora, directora responsable de Habano Produccións. Moi bo día tamén. Hola, que hai? Bo día. Grazas tamén por estar connosco esta mañá. Estábamos iniciando a reflexión nesta mesa e eu lanzaba unha primeira pregunta seguindo un pouco o fío do nome, non, da mesa, construindo a igualdade real, estrategias de futuro. En que punto estamos nesta tarefa de construir esa igualdade real e plena que debemos perseguir como sociedade, Valedora? No punto en que temos que recoñecer que avanzouse moito, sobre todo no tema da igualdade formal, das leis, ou se as leis non discriminan, como discriminaban antes, por exemplo, pois cando exemplos que todos coñecemos, cando se legitimaba a violación dentro do matrimonio, estaba o asesinato por venganza, en caso de infidelidade da muller, ou a prohibición da muller de xestionar ela por súa conta. Esa situación está superada, pero temos que seguir afondando no tema de tecer redes de conciliación, no tema, por exemplo, de centros de día, escolas infantiles, no diseño tamén do tempo das cidades, esas líneas de transporte que contemplen non só a xente especialmente antes varóns que iban ao traballo, que vayan
tendo esas paradas nos colexios, nos ambulatorios, racionalizar os espazos. Falábamos de o medo á noite, non? Eso, alumear esas zonas máis oscuras onde as mulleres teñen medo, pero un medo fundado, que incluso tense registrado cerebralmente, non? Cando unha muller vai sola pola noite nun sitio oscuro e ve que sae unha sombra, automáticamente o cerebro actívase e cando percibe que esa sombra é dunha muller, automáticamente o cerebro se desactiva. Hai que avanzar no tema fundamental da educación, o que se falaba na mesa anterior e tampouco podemos estendernos, pero esa promoción activa, temos aquí dous exemplos, un exemplo espectacular de os estudios STEM, o acceso de fomentar o acceso das mulleres a estas novas, pero un acceso real vinculado despois tamén a esa inserción laboral, non ter que, e despois, temos o tema da fenda salarial, que é unha cuestión fundamental, e despois estar moi vixiantes co que pasa ca inteligencia artificial, iso é fundamental, e ca redes sociais. Tampouco me estendo de momento. Seguiremos falando, Valedora. Chelo, quería dar unha primeira reflexión pola túa parte. Bueno, a miña primeira reflexión é que mentras non nos escandalicemos cando vemos unha foto como que xa estes días na prensa desa cumbre que teñen Estados Unidos e China nunha mesa enorme con 40 señores, todos exactamente que parecen dun colexio, vestidos iguais, e ninguén se escandaliza, ningunha sola muller nesa cumbre de poder. E mentras o poder siga en mans masculinas absolutamente, e sobre todo o poder económico. O sea, a economía é o que move o mundo e a economía está en mans masculinas. E aí é onde eu, que son empresaria e que sei o que me costa conseguir financiación para os meus proxectos culturais, sei a diferencia que hai entre ser home e ser muller. Porque os homes, de alguna maneira, tamén, como decía Lola, bueno, como decía Lola, que están de alguna maneira aí no cerebro, o sea, penso que teñen, confían nos homes e a nós se nos cuestionan, exactamente como decía tamén a rectora. O sea, sempre temos que demostrar e temos que sacar entón o dossier. Cando un home noutro home confía solo pola cara, é tremendo, pero eso é así. Entón, o poder económico ten que estar tamén nas mans das mulleres e aí é onde temos que estar e aí é onde nos costa estar. María. Pois sí, pouco máis que engadir ao que xa mencionaron as miñas compañeras, pero efectivamente penso que necesitamos ir á igualdade real. Temos, efectivamente, como ben dicía a Valedora, moitos instrumentos xurídicos, pero hai que darlles corpo. Hai que rematar de facer realmente unha transición para que isto sexa unha sociedade igualitaria que dé oportunidades a todos e a todas. E faltanos moito, realmente. Sodes 4 referentes nos vosos ámbitos. En moitos casos, mulleres que abrides camiño, vou decir unha vez máis. Reitora, primeira reitora en máis de 500 anos de historia da universidade. Unha das primeiras valedoras do pobo na historia da nosa comunidade. Catedrática nun ámbito no que predominan, lamentablemente, ata moi pouco os homes ou seguen predominando os homes. É responsable dunha productora tamén nun mundo no que nos postos máis altos están os homes. Canto vos custou chegar ata aquí? Ou vou vos a preguntar de outra maneira. Canto tería sido máis fácil para vos se fosedes un home, Rosa? Tería sido máis sinxelo. Sí. E eu aí creo que eu me fixo unha promesa ao chegar á reitoría que non esquecerme do que me custara chegar. Porque eu creo que é moi fácil esquecerte dos atrancos que tiveches cando chegas aí, non? E non hai máis que ver as estatísticas, non? Dentro do que é a carreira académica, a fenda que temos, non? Para chegar ás cátedras, a porcentaxe de... Nós temos na academia aí o que se chama un gráfico de tesoira, non? Entran máis rapazas nos estudos universitarios, entran máis incluso tamén nos estudos de doutoramento e despois empeza a baixar ao longo da carreira académica. Isto, ademais, impacta nunha fenda salarial
salarial que xa apuntaba a valedora, que tamén temos na universidade e que é moi sorprendente, porque diredes unha administración pública, como temos unha fenda salarial? Bueno, porque parte da nosa progresión, dos nosos recoñecementos, ven da nosa trayectoria académica, de que poidas facer rede, poidas facer estadías, poidas dirixir proxectos. E iso nos custa máis. Nos custa por unha cuestión de confianza, como apuntaba Chelo, a nos se nos cuestiona. Nos custa porque aínda a día de hoxe somos nós as que asumimos os cuidados, as familias, e isto nos limita, non? Nos penaliza. Nos penaliza, efectivamente. Vouche confesar unha cousa. O día que tomaches posesión, cando cheguei a casa, nos na Cadena SER fixemos unha programación especial aquel día, e cando cheguei a casa, debía chegar con un sorriso un pouco diferente, non o sei. Eu teño das nenas pequenas e me dixeron, pero por que estás tan contento hoxe, papi? Digo, porque hoxe é un día para celebrar. Porque hoxe, te desconteilles que a Universidade de Santiago tiña unha reitora por primeira vez en 500 anos. Para que tamén soubesen a importancia, non? De que días así tamén hai que celebrar e reivindicar. E, sobre todo, pois eso, que a xente máis moza, os máis pequeniños, tamén saiban, non? Que ese camiño que está desabrindo, que despois temos que preservalo, non? E temos que seguir afondando nel, e creo que é moi importante, non? No teu caso, Rosa, e é un recoñecemento que seguramente xa moitos che fixeron, e que agora tamén hai que, claro, por diante, 6 anos para demostrar, por suposto, claro. Efectivamente. E aí falábamos, tamén comentaba a valedora, comentaba a María, non? Os avances normativos. Nos algo que nos estamos atopando, e disto fixemos, pois, obviamente, non podía ser de outro xeito, fixe bandeira do feminismo dentro da nosa campaña, e agora que chegamos, nos estamos atopando que os propios instrumentos que ten a universidade para realmente ser un espazo libre de violencias, para ser un espazo igualitario, son insuficientes. Estamos traballando dende xa na mellora dos protocolos, porque nos queda moi ben no papel, e despois non temos ferramentas suficientes para actuar de verdade, para realmente facer esa igualdade efectiva. Valedora, pasouche como a Rosa, supoño, non? Barreiras que fuche superando, sería máis fácil se ti foses un home? Tes esa sensación ou tes esa percepción? Sí. Bueno, teño que sumarme ao recoñecemento á reitora, porque sí que é certo, é así que cando se chega, a sociedade tende a olvidar os esforzos que levou chegar aí. Entón, felicitacións e recoñecementos, eso ten que seguir sendo así. Bueno, eu presenteime unha oposición, fixen uns estudos, presenteime unha oposición, e aí a competencia era limpa, non? Non había sesgo. Pero, bueno, unha vez que empezas a traballar, nós temos 2 sistemas de promoción, o que é a promoción por escalafón, por antigüedade, e o que era a promoción por plazas máis discrecionais, non? Bueno, pois decir que a primeira muller que chegou ao Tribunal Supremo, pois foi na década dos 90, máis ou menos, non? A presidencia de TSJ, de Tribunal Superior de Xustiza, pois foi o mismo, a presidencia da Audiencia Provincial, costaba moito chegar aí, non? Logo, na práctica diaria, falábamos un pouco da sociedade, non? E da confianza, non? Pois sí que tamén te topas, fai anos, non? Pois eu lembro unha señora que, bueno, que veo aí ao xulgado e tal, e ao verme me di, pois o que chegamos, non? Unha muller xuíz en Pontareas e tal, non? A ver, é anecdótico, non? O comparado co que eu despois, xa como magistrada de laboral, estaba coñecendo da situación que estaban vivindo as mulleres, eu logo non me podo queixar, pero, por exemplo, nós, o marido e eu, fomos como 2 gotas de agua, non? Carreira, as 2 oposicións, primeiros destinos, ascensos, todo igual. Decidimos, pois, no ano 92, facer a tesis doctoral. Queríamos, presentamos nunha universidade galega, teño que decirlo, era unha universidade, pois, a distancia que nos permitira, presentamos as 2 solicitudes idénticas, e a ele o aceptaron e a min non. Eu sempre, el, por suposto, non fixo despois esa tesis, fixo moitos anos despois nunha universidade galega,
Pero eu sempre percibín, ano 93, que a mí me estaban botando para atrás, e a él non, porque eu era muller e estaban xa como predeterminando que non iba a ser quen de continuar con uns estudos, non? Entón, quero dicir que hai unha igualdade que diríamos sobre o papel e despois hai cousas que vas ti percibindo. Se me permitides, conto unha anécdota que xa está. A ver, cando eu, anos 90, tivemos os fillos, non te nombraban sustituto no xulgado, normalmente tiñas como que insistir, non? Entón, cando chamo para dicir que estaba embarazada e que me nombraran sustituto, porque senón despois volver iba a ser tremendo, me din literal, pero literal, os embarazáis todas. Entón, son situacións que van permeando e que te poñen un pouco na situación que decía Chea, lo que decía María, que decía a reitora, como de pensar que sempre tens que demostrar máis. Sempre tens que estar demostrando máis, sí. Pero fíxate, Ricardo, comenta a valedora ano 93, ano 2026. E vais a poder dedicar a reitoría tendo nenos pequenos? Sí. 2026. Increíble que eso siga pasando, ¿no? Totalmente. Sí, porque si en vez de ser Rosa foses Manolo, probablemente non che preguntasen. Bueno, probablemente non che ian a preguntar. Rosa ten unha parella, un país dos seus fillos perfectamente funcional, que ademais estaba indignado cada vez que se cuestionaba isto. Obviamente. Pero non foi ningunha nin dúas veces. Iso estaba no ambiente, pero iso se chegou a verbalizar a mí, mo chegaron a dicir. E a verdade é que, como respondes a isto? Te vas a poder dedicar? Sí. Xa está, é que son cuestións... Sí, porque non son home, porque son muller. Efectivamente. Chelo. Bueno, pois eu contei xa moitas veces, o sea, eu parto da base de que eu creo que en Galicia polo menos as mulleres da miña xeración fomos educadas por nais a tempo completo, pero tamén é certo que en Galicia é un dos sitios, isto o saco eu, que non sei se me gustaría que algún sociólogo, alguén elaborara algún estudio, porque creo que en Galicia as mulleres temos... O que pasa é que somos máis discretas, un home cando consigue algo o publica rapidamente. Nós non somos así porque nos importan máis outras cousas, non? Pero sí que as mulleres galegas hai un número de empresarias e un número de mulleres directivas que non son normais en ningunha outra comunidade do Estado. E eu creo que porque somos produto dun matriarcado. O sea, as nosas nais estaban a tempo completo, pero porque a maior parte dos pais estaban desaparecidos. Somos un país de emigración, onde estaban fora, non existían, os pais non existían, o sea, as mulleres levaban casa e facenda, todo. E non se cuestionaban porque non podían preguntarlle. Os que non iban ao mar e iban a facer tal, o sea, que realmente era unha sociedade moito máis humilde, digamos, con moitos problemas económicos, e era así. E somos produto desas mulleres que tiñan que tomar decisións sobre todo, sobre absolutamente todo. Entón, eu recordo que na miña casa, efectivamente, a miña nai era quen tomaba todas as decisións. E máis, meu pai lle chamaba un enxeñeiro a miña nai. Pregúntalle ao enxeñeiro, decía sempre, non? Porque era unha muller efectivamente moi inteligente, sumamente inteligente. Meu pai confiaba nela absolutamente e ademais sabía que as decisións dela eran máis meditadas porque ele estaba noutras cousas sempre. Polo tanto, eu saín ao mundo sen cuestionarme que por ser muller iba ser de outra maneira, non? Que se me cuestionase máis. Eu non fui capaz. E o meu primeiro posto de traballo foi algo que tampouco non contaba facer, pero, bueno, por unha compañeira de estudios o fixen, unhas oposicións para entrar na empresa Bazán, daquela un esteleiro de Ferrol, que naquele momento tiña 18.000 empregados, o sea, era no auxe do sector naval. E eu entrei directamente, foi a única muller que entrei na oficina técnica. A primeira muller nunha oficina onde había 200 homes. 200 homes que, ademais, o que menos tiña era 4 carreiras. O sea, eran 200 homes
vamos, increíblemente intelixentes. Aí eu descubrín, igual que sei do sector naval, que os barcos teñen que facer compartimentos estancos, aí descubrín que a intelixencia tamén estaba compartimentada. Entón, nos admiramos a unha persoa e pensamos que efectivamente que son intelixentes en todo. E cando de repente se falamos dun tema do que non saben, son absolutamente, non teñen nin idea, e o notas, dices, que pasa aquí? E a mí se me empezaron a cruzar os cables, era unha rapaza moi nova, e eu admiraba a todos aqueles homes, porque eu era moi nova e o que menos tiña ali me dobraba a idade. E entón me parecían todos, claro, cando se falaba de mulleres, non era non ter nin idea, é que era unha cousa que a mí me asustaba, porque eu viña, efectivamente, na miña casa éramos todas mulleres. Entón, non estaba tan afeita a traballar con un grupo de homes e as conversas que tiñan entre eles, porque eles, claro, levaban toda a vida sendo homes solos. Entón, esquecían que eu estaba ali. E entón falaban entre eles como se eu non existira, hasta que eu lle decía, estou aquí, eh? E claro, pero eu quedaba absolutamente abraiada. E ali foi onde me fixen feminista, sempre o digo, porque digo, é que hai que cambiar. O sea, como é posible que homes tan intelixentes falen desto, teñen mulleres, teñen fillas, como poden falar así? E efectivamente, é tremendo. Entón, a partir de aí, eu pois sempre tiven eso presente, que non se sabía nada e que eu tiña que estar sempre indo por diante, preparándome, porque se un home intelixente podía decir eso, que non, porque, ollo, as titulacións académicas non amosan máis que sabes moito deso, pero de nada máis. E hai verdadeiros, vamos, bueno, en fin, non quero, pero non imos utilizar calificativos, pero eso quero decir que eu me preparei, eu estiven ali 6 anos e saín, vamos, condecorada, de verdad, en como tratar cos homes. E eso me levou a donde estou eu, efectivamente. Eu sempre tuve a sorte de por onde pasei, fun sempre directiva e sempre tratando de traballar, desde logo, con igualdade, con respeto a homes e mulleres, pero tamén tratando de as mulleres, decir, ti podes facer isto, por que non o faz? E sei que a maior parte das mulleres teñen tamén o síndrome do impostor, tamén algúns homes, ollo, pero sobre todo as mulleres, e nunca parece que estamos suficientemente preparadas. E iso é o que tamén fai que non demos ese paso. Eu din algún paso dicindo, non sei se serei capaz, pero, desde logo, vou ser tan capaz como todos estes que están ali, que non dubidarían en se lles ofrecen isto, dar ese paso. E non sempre nos cuestionamos. Eu sempre lle digo a rapazas, non vos cuestionedes tanto, e porque tedes dereito a equivocarvos, como se equivocan eles, e non pasa nada. E máis, a veces as equivocacións son tremendas. E estou segura de que nós somos moito máis reflexivas en xeral, porque somos cuidadoras. Todas as mulleres nacemos co chip de cuidar, e cuidamos aos que temos ao lado, e sempre vamos preferenciar o que é máis importante. O máis importante sempre son as persoas, por riba de todo o demais, e nós eso o témolo en conta. María. Pois sí, pois por engadir algo totalmente de acordo con as miñas compañías. Penso que definitivamente sí que se nos pide máis, que hai dúas varas de medir, e hai unha vara consciente e outra inconsciente. Eso vémolo moito en moitos dos exemplos que aquí se mencionaron. Unha persoa, dous currículos idénticos, a muller non foi aceptada no doutoramento, o home sí. E como a eso constantemente. Entón sí que se nos pide máis. Se nos pide máis tamén por outra cousa que apuntaba Chelo, porque nos pedimos máis a nos mesmas. Entón o que fai a sociedade é caese a amplificar un pouco esa necesidade de demostrarte máis. Ti xa o traes da casa, pero, bueno, unha forma de empatizar contigo é incluso pedirche máis. Entón, é complicado. Definitivamente nos piden máis. Penso que, basicamente, a todos na universidade vese claramente, vese moi diferente tamén cando unha muller decide dar o paso a titularidade ou a cátedra ou outro tipo de figura, canto o mellor currículum ten en termos medios que o mellor un compañeiro, porque, por motivos distintos, ela o pensa máis reflexiva, sempre pensa que efectivamente non ten suficiente, etc., e é totalmente distinto. Eso por unha banda. E é tamén distinto como se xuzgan as persoas, que tamén me preocupa moitísimo. E hai moitos sesgos ou nesgos cognitivos nosos,
directamente, que van desde, por exemplo, tense feito estudos moi interesantes sobre cal é a reacción cando os currículum vitae non teñen a foto, cal é a reacción cando non teñen nome, como seleccionas persoal, por exemplo, na universidade cando che chegan un feixe de currículums para un determinado posto. Claro, se mide simplemente número de publicacións, pois é probable que o home teña máis, porque, entre outras cousas, non tivo que tomar nunca ninguna baixa maternal. E é aí onde temos políticas de igualdade, pero que acontece se despois non as implementas de xeito especialmente acaído e cauteloso, sempre vas a ter o mesmo resultado final. Claro, entón, claro, definitivamente, pois sí que se nos pide máis, xa exiximos nos mesmas máis e despois o nosa contorna pois tamén amplifica isto. Claro, a desigualdade é evidente en todos os ámbitos. As mulleres, o decía antes, Chelo, son quen coidan, son quen concilian, son as que ven como as súas carreiras quedan relegadas en moitas ocasións para cuidar a familiares, cando hai fillos na parella, as que cobran menos en igualdade de condicións. Esta é unha realidade valedora que eu non sei se chega nas queixas que recibides na institución, se percibe tamén esta situación. É unha das problemáticas que trasladan os cidadáns. Falando de a fenda salarial, se me permites, bueno, como nos supervisamos a actuación de administracións públicas, aí non entramos, pero sí que me gustaría comentar un caso rápido que ven de decidirse definitivamente fai uns días, que é o caso Ortega contra España. É unha muller directiva en labores de administración de recursos humanos que ela accede aos currículos, ás nóminas dos seus compañeiros tamén directivos e constata que a eles nos últimos anos lle subiran entre un 20 e un 30% o salario e a ela o disminuíran un 3%. Entón, presenta unha demanda por fenda salarial e a gaña, chega ao Supremo e a gaña. E lle recoñecen que ten que equiparar salario e unha indemnización, pero a empresa a despide porque ela accedeu ás nóminas dos seus compañeiros. Ese despido chega ao Supremo e o confirma. Vai ao Tribunal Europeo de Dereitos Humanos, gaña na primeira instancia, e o Estado español recurre á Gran Sala. Ao final a Gran Sala non admitiu, a cuestión quedou firme e definitiva, pero quero decir que hai estas cousas que tamén se están poñendo sobre a mesa de o teito de cristal, o síndrome do impostor, o ter que estás demostrando sempre máis, non? Como decía esta frase que dice, pois, haberá auténtica igualdade cando chegan os postos de relevante tantas mulleres estúpidas como homes estúpidos hai, non? Porque parece como que sempre hai que estar demostrando, non? Entón, quero decir que está moi ben decir que hai unha equiparación salarial, pero como a demostras se non podes acceder por protección de datos ás nóminas dos teus compañeiros e se accedes, onde está a proporcionalidade, accedes solo para demostrar unha discriminación e che despiden por eso. Chelo, a desigualdade está en todos os planos, prácticamente, ou sin prácticamente. Absolutamente en todos os planos, claro, e que é transversal a toda a sociedade, iso é así. Entón, e, bueno, afondando un pouco na mesa anterior que falabades precisamente, tiña toda a razón que España é dos países pioneiros precisamente en facer unhas políticas de igualdade e, sobre todo, no da violencia. E que o da violencia é un tema tan grave que temos que, de verdad, eu non sei como mentalizar a xente. Hai unha eu, como son do audiovisual, en redes hai un pequeno vídeo tal que pon que en Noruega que asasinaron este ano a 50 bombeiros e que ademais están asesinando, se sabe que están, entón todos os bombeiros están, entón claro, todo o mundo reaxe a iso dicindo, pero como é posible, pero como pode ser, non? E depois di, cambia o de bombeiros por mulleres e aí se normaliza. Bueno, sí, isto é así, como se fose algo que non se pode evitar. E que efectivamente, non esquezamos que en Francia foron 300 as mulleres asasinadas. 300. O que pasa é que non se contabilizan, non se fala disto, e isto é tremendo. E as redes sociais, eu, de verdade, non me cansarei de repetilo, as redes sociais son
a realidade máis salvaxe do que poida. O sea, no mundo real existen unhas regulacións. Era quen non as cumple, pero entón é sancionado, é perseguido, que sexa. Nas redes sociais non existe ningún regulamento, ningún. E, sobre todo, están en mans, como decían, de quen está, de homes brancos, heteros, americanos, que, por suposto, super mega ricos, que non van permitir ningún tipo de regulamento. Non o permiten, non lles interesa. E Estados Unidos, con ese presidente, tampouco vai permitir. E isto é o que está acabando, ollo, non só con ese machismo, la machosfera, que tal, e que te den conta que se nos está... Eu ahora mismo estou producindo un documental de unha artista comunicadora que foi agredida hai 6 anos en redes sociais, precisamente, pero que o que pasou? O sea, a historia é que, efectivamente, en canto o de feminazi é o mínimo que te chaman, non? É tremendo, pero por un youtuber que empezou a falar dela dunha maneira brutal, millóns de seguidores a agredila, e acabou nos tribunais. Pero acabou nos tribunais, quen demandou foi el a ela. Porque este señor foi invitado a unha mesa redonda nunha universidade e ela publicou como é posible que a Complutense invite a un home violento, que ademais é violento contra as mulleres, e el demandou e foi admitido e perdeu ela e caeu nunha depresión profunda e grazas a unha abogada que lle dixo o teu caso é de todas as mulleres, porque o que está pasando é que se nos está botando a voz das mulleres das redes sociais e iso é o que interesa das mulleres feministas e iso é o que interesa arriba nos que teñen estas redes sociais e os que están facendo todo este bots programados para votarnos e para convertir a realidade virtual, pero que é realidade real. Porque ademais esa realidade que promoven, Chelo, é a de mulleres que esperan aos seus maridos na casa, perfectamente peinadas, vestidas. É o que está aparecendo, o que se está extendendo nas redes. Bueno, pois, pero, ollo, non é solamente o problema dos nenos que falaban antes, porque, efectivamente, o acceso a todo o mundo do porno, todo o mundo da violencia brutal que hai, e o aumento, fixadevos, das enfermedades mentais. O sea, eso é todo produto das redes sociais. Todo. E iso hai que poñerlle freo, porque senón, vamos, eu creo que vai acabar con esta sociedade. Vos estades a percibir, supoño, tamén na universidade, reitora, esas conductas cada vez máis machistas entre as xeracións máis mozas. En que o estades a percibir? Como estades a percibir vos? Que vos di a estadística que vostedes na Universidade de Santiago eses comportamentos van a máis? Eses comportamentos van a máis e nos notamos un cambio, reflexionábamos o pasado luns na xuntanza de equipo no mes e medio que levamos, recibimos un número moi significativamente superior ao que se tiña recibido no último ano de queixas, de denuncias, simplemente de correos electrónicos manifestándonos situacións algunhas situacións de acoso, de violencia, pero de hostigamento tamén, de creación de espazos nos que as nosas estudantes non se sinten seguras. Foi aí onde detectamos que as nosas regulamentos cumpren sobre o papel, pero que non temos maneira efectiva de abordar algúns problemas que se nos manifestan e que están relacionados tamén co que comentaba Chelo. Nos temos casos e algúns que bichedes tamén a través dos medios, a través das redes sociais, de acoso a través das redes. Como actuamos aí? Porque a orixe está nas nosas aulas. Non somos conscientes, e apuntaba tamén o compañeiro García Marín do CIFEX, somos conscientes de que temos que facer moita labor de concienciación, de formación ao noso estudantado e ao noso persoal tamén. Vanse a cambiar, a modificar ese regulamento, reitora? Sí, estamos traballando niso e ademais será un compromiso que xa adquirimos tamén con varios grupos de estudantado e tamén con persoas con membros do noso persoal, porque non somos quen de dar unha resposta efectiva
Creo que o seguinte paso non nos pasa só na nosa universidade. Isto, as universidades, ao igual que cambiaron os regulamentos no ámbito estatal, tamén se foron adecuando a esta nova realidade, pero nos toca dar o seguinte paso. Hai universidades como, por exemplo, a Universidade de Granada, que xa ten regulamentos que actúan sobre a prevención, que creo que tamén é importante. Non chegar ao punto de que, e agora que fago con isto, mando a Fiscalía. Non, temos que actuar antes. Entón, niso xa estamos traballando. Pero creo que tamén, e algo que comentábamos, algo que eu estou vivindo como reitora, que se dicía na mesa anterior, temos máis violencia, non, é que empezamos a contar. Isto é o que nos está pasando a nós. E eu penso que ao mellor tamén polo feito de que a reitora sexa agora unha muller. E hai unha comunidade que se sinte coa suficiente confianza de que me vai a escoitar. E nos está chegando a min, tanto a min como a vicerreitora estudantado de Igualdade, Diversidade e Benestar, que tamén, que Lorena Añón, que ten un perfil que ven do traballo social, de traballar con colectivo migrante, con colectivos racializados, con mulleres víctimas de tratas. E entón eu penso que tamén se está vendo que, vale, me poden comprender. Agora nos temos que poñer os medios para actuar de xeito efectivo. Valedora, é evidente que estamos a fallar. Estamos a fallar como sociedade. Non somos capaces de dar resposta a un problema como a violencia de xénero, como a esa falta de igualdade, esa desigualdade crecente en moitos ámbitos. E agora estamos a ver tamén, e o decía antes a fiscal delegada de violencia de xénero en Pontevedra, como as xeracións máis mozas teñen conductas machistas que acaban xudicializadas. E iso antes non acontecía. Estamos a fallar como sociedade. É que o machismo non se elimina séculos, milenios, vamos a decir, porque é así, estrutural, histórico e universal, non se elimina en un século. En un século. Non se elimina. E quero decir que aparecen novos riscos, como o que estamos falando das redes sociais, o que poñía Chelo, o que poñía a reitora María, sobre o que está pasando é que as redes sociais e a inteligencia artificial non só potencian, sino que ademais perpetúan. E logo xa vai todo en bucle. Hai unha frase en dereito penal que dice que o delincuente sempre vai por diante, hai que ir detrás a pillalo. Pois en este caso, esos riscos que se a sociedade, digamos, é estruturalmente machista, ti logo pos ao servicio dese machismo unhas redes sociais e unha inteligencia artificial ca potencialidade que teñen, e todo se magnifica. E claro, o apuntaba o profesor Jorge García na anterior cuestión. É responsabilidade da xente moza ou é responsabilidade de quen, primeiro, hai que decir, na nosa época a violencia física dentro da parella estaba bastante normalizada, esa cruz que che tocou, por así dicilo. Xa non falemos do tema da liberación sexual da muller ou o tema da incorporación da muller ao mercado de traballo en igualdade de condicións. Eu creo que a xente moza agora ten, en ese sentido, acepta moito máis a corresponsabilidade. Creo que non admitiría unha volta atrás en ese tema. Creo que as mulleres son máis loitadoras. Pode haber algún tipo de excepción que pode sair nun programa ou nun Instagram, pero a muller é máis consciente dos seus dereitos, creo que reivindica máis, e creo que aquí hai uns exemplos... Porque lle custa máis conseguilos, non? Moi importante. Bueno, porque xa é o tempo, quero dicir, porque xa é o tempo, non? Entón, bueno, como decía Simone de Beauvoir, estos dereitos nunca son acaídos, nunca. Hai que permanecer sempre vixiantes. En este caso, insisto, os riscos son enormes por esas novas ferramentas que están aparecendo, que non existían no século XX, cando se avanzaba tanto, se compensaba tanto, que agora hai que afrontalos, hai que identificar perfectamente o que está supoñendo eso, e hai que empezar a traballar aí para algún xeito paralo, non? María.
Concordo totalmente. De feito, en algúns casos, pois, por exemplo, se me viña a cabeza no ámbito da investigación o que está facendo a IA, pois, cando se empregan pois, instrumentos de apoio baseados en inteligencia artificial, resulta que salen citados por defecto moitos estudos de varóns, non de mulleres científicas semellantes. E como a eso, moitas outras cousas. Eu estou totalmente de acordo co que se expuxo aquí. O problema das redes sociais é moito máis inmenso e inmerso en basicamente todas as actividades e todos os ámbitos nos que vivimos. Na universidade, por suposto, nos afecta. De feito, o colectivo que contestou de que case en torno a un 20% de xóvenes entre 18 e 34 anos estando no colectivo da universidade aí inmerso, pensa que, bueno, pues, determinados tipos de goberno alternativos non democráticos poderían ser solucións aos problemas actuais, e tamén pensan que, efectivamente, o da muller está ben, pero non se declaran nin feministas nin parecido. Efectivamente, que tamén falamos tamén aí dese pequeno grau ou non tan pequeno grau de negacionismo con respecto a outras circunstancias como o cambio climático, etc. Entón, sí que temos aí un problema, un problema grave, un problema que está, de feito, magnificándose precisamente a través das redes sociais. É algo que temos que regular nesta sociedade tan pronto como sexa posible. Outras sociedades xa o teñen feito, xa entraron a saco e non prohibidas tal. Ben, é certo que, bueno, todavía falta moito por percorrer, porque ben sabemos que é moi doado presumir unha identidade que non tes, completar un formulario dicindo que eres maior de idade cando non o tes, e abrir unha conta da rede social que ti consideres oportuna, etc. Pero hai que manterse vixiante. Hai que seguir formando, e hai que formar a poboación e explicar todo isto. Hai que explicarles todo isto, hai que explicar onde estamos quedando agora con todas estas novas técnicas, a onde imos a chegar. Hai que explicalo. E hai que explicar tamén desde unha perspectiva constructiva como debemos incluir a muller en todos estes ámbitos, investigación, docencia, formación, empresa, como debemos facelo. É que, escoitándovos, corremos o risco de que algo que podería chegar para mudar as nosas vidas para mellor o vai a facer para peor, non? Se non o regulamos ou se non chegamos a tempo. Un detalle que se me esqueceu é que Yolanda Domínguez, que esta comunicadora, esta divulgadora, artista divulgadora da que falaba, que podedes seguila porque ahora está dando conferencias incluso no Parlamento Europeo, porque o seu caso non o queremos precisamente salientar porque é un caso de éxito, porque ao final no Supremo conseguiu gañar e ele apelou e xa non lle admitiron. Pero esa é a táctica que están utilizando, denunciar as mulleres por calquera cousa e claro, no momento que te denuncian ti tes que votar chamando un abogado, tes que votar que se non tes medios económicos, que sempre é o problema das mulleres, pois non podes facer nada. E así é, efectivamente, como nos fan calar. Ollo, e estamos sendo víctima todas as mulleres que estamos actuando dunha maneira deste tipo de denuncias. Entón, eles teñen abogados que rapidamente poñen estas denuncias, que non sei, teñen medios e nós non o temos. E por eso a única maneira é sempre as mulleres, como actuamos conxuntamente, é a única, e desde aquí lanzo tamén, as mulleres temos que estar sempre apoiándonos e unámonos, desde logo, porque hai moitas que están facendo incluso crowdfunding para poder pagar a súas abogados para defenderse destas denuncias. Recollendo o fío do que decía agora Chelo, hai unha deriva, non só aquí, unha deriva mundial ultraconservadora, con maior peso da ultradereita en gobernos e institucións. Isto supón un claro peligro e un grave retroceso, reitora. Efectivamente. Eu, durante a longa campaña que tivemos previa ás eleccións, nun debate, se chegou a verbalizar o feminismo ven de seu como a democracia. A mí me deu moito medo, vale? E me deu moito medo porque evidencia, é algo que dicía Chelo, temos que seguir aí, temos que estar alerta, temos que seguir loitando. Cousas dereitos que custou moito tempo, moitos esforzos adquirir, poden marchar. Están marchando, estamos vendo, non? Esta deriva, non, ultraconservadora, a nós tamén como equipo de goberno e agora dende o goberno da institución nos preocupa sumamente e de feito sí que temos contemplado as iniciativas de cultura democrática.
creo que temos que traballar isto, creo que temos que explicar as novas xeracións de onde vimos. Non? Eu nací no 78, nací coa Constitución, e eu me lembro que no colexio a mí non me falaron da transición. De Franco eu sabía, porque, bueno, había 2 señores da miña aldea que viñan a podar a viña e falaban sempre da batalla del Ebro. Vale? Isto era o que eu sabía. Non estaba nos libros, estaban un par de páxinas. E que pasabas así rapidiño. Sí, ou non se mencionaba. Bueno, eu, como dicía, teño fillos pequenos. A mí me preocupa seriamente como chega esta mensaxe a eles cando ves que tes estudantado na tua universidade que verbaliza, non? Que podería ser mellor unha dictadura. Nos aí temos algo que facer en difundir, en educar en memoria, en educar en democracia, non só dende as nosas aulas, senón tamén para fora. Ese é un compromiso que adquirimos e que trataremos de levar á práctica, pero aí temos que estar tamén todas as institucións. Creo que é importante. María. Pois totalmente de acordo. Ademais das institucións e esta visión global de unidade que nos comentaba Chelo, pois eu penso que tamén temos que tirar de todo o ser humano sensato que haxa polo camiño. Non? Por poñervos un exemplo moi breve. Fixemos un curso de perspectiva de xénero no Centro Interuniversitario Ecovás. Non? Isto da perspectiva de xénero, como o vemos na academia? Bueno, vemos que é un tema para mulleres, vale? Isto como que non va comigo, vale? Yo aquí, yo tengo mis proyectos, mis cosas, mis alumnos, isto non me contéis rollos, ¿no? Pero nos quedamos contentos porque apuntáronse 3 profesores relevantes, profesores e alumnos, 3 de 30 e pico, pero polo menos 3, un xermoliño. Pero o que quero decir é que é fundamental que este debate non o teñamos só mulleres, que estemos abrindo as cancelas para todo ser humano consciente, lóxico e ético, porque isto vai moito máis aló do que é home ou muller, isto vai de romper dereitos fundamentais dos seres humanos, de calquer ser humano que teña unha diferencia. Non? Entón, penso que tamén temos que ter esta visión integradora. Chelo. Bueno, absolutamente de acordo. E, ademais, creo que sin vos, homes, non podemos facer nada. Eso está clarísimo. E creo que, ademais, vai redundar o éxito noso no éxito dunha sociedade moito máis equilibrada e moito máis... Bueno, moito mellor, digamos, para... Unha das cousas que a min sempre me molesta bastante que cada vez que hai mesas redondas onde as participantes son todas mulleres, o público, se hai un home, hai que aplaudirlle, dicindo, atreveuse, non? E claro, parece que as mulleres falamos só para mulleres. Non, perdona, falamos, temos cousas que decir e para calquera tipo de público, para todas as persoas. Cando hai homes nas mesas redondas, ves que é un público moito máis heteroxéneo, non? Entón, pois sí, eu o que pido é que, bueno, eu teño a sorte de estar rodeada de homes absolutamente feministas, cos que tamén aprendo e que tamén apoian esta causa porque creen que é mellor para eles. O gallá isto, se xades capaces de... Pero eu sei que, sí, é sempre sodes os homes, e os homes non caledes nunca cando vexades un comportamento machista, porque eso é importantísimo. Que non teñamos que ser nós as que os sinalemos. E comportamentos machistas están a orde do día, en todas partes, de verdade. Son micromachismos, pero non caledes, por favor. E ata que punto preocupa esa ola ultraconservadora que está percorrendo o mundo e que parece que tamén está aquí chegando xa a España e está meténdose en algunhas institucións. No, perdón, esa onda ultraconservadora é a que manexa as redes sociais. Sí. Polo tanto, non hai máis peligro. É a realidade. Todos estamos coas pantallas do móviles, absolutamente todos. Ou facemos algo para cambiar esa realidade ou, desde logo, a involución está claro, estamos nas súas mans. E a xente está disposta, porque, bueno, evidentemente, a formación é o máis importante. O sea, ser capaz de poder... o que están as redes é para manipularnos. E é moi fácil manipular as sociedades. Valedora.
o que estábamos falando respecto a que economía determina todo, non? Que decía Chelo nun primeiro momento. Eu, sin esquecer o que supoñen as redes sociais, eu sí que quería recalcar o tema da inteligencia artificial, porque a inteligencia artificial ti lle podes meter o algoritmo e aí podes condicionar algo. Tamén se pode determinar se ese algoritmo ten ou non ten un sesgo, pero despois a inteligencia vai evolucionar. Aí, bueno, hai unha profesora de matemáticas, pero hai unha matemática que decía que aí vai a matar as matemáticas, porque é moi fácil dicir, temos que controlala, pero como? Como a controlamos? Como accedemos á transparencia do algoritmo cando utiliza estos... Cando, ademais, a propia inteligencia oculta o sesgo, non? Pois, por exemplo, eu creo que era un caso que se diu en Uber ou non sei que contrataba que lle hacía ofertas peores ás mulleres, pero disimulaba como dicindo que as mulleres a determinadas horas pois recitaban moitas carreiras, entonces xa optaba por dicir que non lles ofrecía porque supoñía que pola noite a muller iba a estar na súa casa, non? Houbo tamén unha experiencia con Amazon que lanzou a través de IA un procedimento de selección de enxeñeiros ou enxeñeiras de redes e potenciaba os currículos masculinos. Pero por qué? Porque tradicionalmente eran os homes os que ocupaban eses postos. A IA o ve e automáticamente concluye que as mulleres están menos capacitadas. Entón, como controlamos? Vamos a un sistema americano de liberdade, vamos a un sistema chino de control por parte do Estado, pero tamén con unha importante limitación dos dereitos humanos. Vamos a un sistema que poña a persoa no centro, un sistema que poña os valores humanos no centro, pero para eso preciso un consenso, porque se ti non colles, se ti lle pos límites, o malo tamén lle estás poñendo límites ao todo o que che trae. Entón, a economía, eso está aí. Non podemos, en estes momentos, non podemos pensar que podemos estar falando descoñecendo esa realidade. Imos a ir pechando e gustoume como comezamos a mesa anterior, porque decía... Era en concreto a fiscal delegada de Diversidade de Xénero que decía eu quero ser optimista hoxe, eu quero ser optimista e eu tamén, porque por definición e pola miña forma de ser son unha persona optimista, así que vos pido unha reflexión a modo de conclusión e cunha mirada de futuro. Hai motivos para optimismo, Chelo? Eu tamén son optimista e precisamente por eso estou producindo este documental, porque é un caso de éxito e eu quero que o Gallá, ou seja, sempre se lle dá moito máis, se difunden moitos máis as cousas negativas que as positivas, non? E entón eu quixera ser optimista porque creo que as mulleres que estamos educando as novas xeracións o estamos facendo. Eu son optimista porque o que me rodea, como vos decía, estou rodeada de homes, teño 3 netos homes e desde logo son moito máis feministas incluso que a min, que eu nacín e teño aínda, me vou soltando pouco a pouco do machismo que nos o temos inoculado e eles xa naceron cunha mente máis progresista, máis igualitaria e eu quero creer que sí, que van a... que tamén os homes nos van a acompañar nesta nova maneira de educar, que para eles, ademais, tamén moito máis... Eu creo que intentar reternos as mulleres afastadas da vida pública é un atraso. Eu acabo de estar en Coruña, me invitaron tamén a participar nun encontro de alcaldesas e eu quedei maravillada escoitando as mulleres alcaldesas como priorizaban as cousas sociais e como gobernaban dunha maneira diferente. Eu non digo que seña mellor, é diferente, pero creo que en canto máis mulleres se incorporen e por motu propio, por méritos propios o vamos ir conseguindo, vamos ser capaces de mudar esta sociedade. Quero creer neso. Valedora. Sí, tamén hai que mandar esa mensaxe. Creo que
hai valores humanos, en estes momentos ninguén discute que unha sociedade igualitaria, unha sociedade máis xusta, temos que ir hacia aí, temos que ser conscientes que eso que falaba Chelo da empatía, da sororidade, do acompañamento, do cuidado, é un patrimonio humano, e creo que vamos a conseguir seguir loitando e seguir pois chanzo a chanzo, non? Ir eliminando as discriminacións, moi concretamente no tema da violencia de xénero. Eu creo que aí hai que entrar con todos como se está facendo, pero quero decir que hai que seguir apostando porque non pode ningunha muller padecer violencia por o feito de ser muller. María. Pois claro que sí que hai que ser optimista e positivo, porque cando pensamos de onde vimos e a onde estamos agora e todo o que nos pode esperar por diante, por suposto que sí. Son positiva porque, por comentar algunhas das cousas que aquí saíron, nunca tivemos, por exemplo, unha xeración de CEOs en Galicia tan potente como a que temos, na que as mulleres destaquen tanto. E destacan con que? Destacan con empresas que tratan de sacar o propio de aquí e leválo fora. E teñen un éxito brutal. Pois eso estamos experimentando agora. Estamos experimentando cambios en institucións universitarias que son realmente, bueno, moi necesarios, moi tardíos, pero que aquí por fin estamos. Estamos experimentando cambios en todos os ámbitos. Estamos experimentando cambios, confío tamén nos medios de comunicación e demais. Hai que ser, por suposto, moi optimista, tamén belixerante e cauteloso, porque tamén hai que saber que nos está a pasar ou cales son as doenzas de non poder actuar ou de non actuar a tempo. Pero, por suposto, hai moitos motivos para ser optimista, máis ca nunca, fíxate por onde. Reitora. Pois non vou a ser aquí discrepe. Son optimista porque chegamos á reitoría dunha universidade 5 veces centenaria cunha proposta de goberno feminista de construir un espazo seguro nas nosas aulas, nos nosos postos de traballo, e iso é o que vamos a tratar de facer e polo que vamos a pelexar. Creo que un dos motivos de optimismo é este ou outro, é unha cuestión máis xeral. As mulleres estamos nos postos de decisión. Tócanos a nos tecer esas redes transversais, tecer as redes cara abaixo que nos sosteñan, non? E que nos permitan levar a cabo estas políticas tan necesarias. Nos, como a entidade que somos, temos a obriga de formar, de educar en valores, no feminismo, na democracia, nas nosas aulas e tamén facelo para fora. Ese é o noso compromiso, pero eu creo que estamos nun momento, como apuntaban tamén as compañeiras, excepcional, porque, bueno, fuchedes capaces, sen moito esforzo, de facer mesa de mulleres que tomamos decisións e que agora nos toca liderar este cambio. Pois eu tamén vou a ser optimista, porque a pesar desas amenazas das que falábamos, Síchelo. Solamente quería facer un apunte que creo que nós, ademais, somos as herdeiras, descentes e herdeiras de Concepción Arenal, de Sofía Casanova, de Emilia Pardo Bazán, de mulleres que non existían de verdade en outras partes do Estado, non había, fixadevos, todas son do século XVIII e XIX, cunha voz que saiu a nivel a todo o mundo. E mulleres feministas, sin sabelo, probablemente, e nós temos que coller esa testemunha e seguir. Vos sodes herdeiras delas e referencia e referentes para as que están por vir e que te decías antes que estamos educando todos nós. E eu, por finalizar, quero dicir que tamén son optimista, porque pese as amenazas das que aquí falamos, que se falaron nas dúas mesas, unha conversa, como a que hoxe tivemos, tamén demostra que estamos avanzando no camiño correcto e creo que así é e temos que perseverar todos e cada un de nós no ámbito no que nos compete. Así que, María Dolores Fernández Galiño, valedora do Pobo, moitísimas gracias por estar connosco hoxe aquí. Rosa Crujeira, reitora, moitas gracias. María Loureiro, catedrática, graciñas tamén. E Chelo Loureiro, responsable de Habano Producións, moitas grazas ás catro por esta conversa tan interesante que coido que, ademais de interesante, seguro que é moi productiva. Graciñas ás catro. Gracias a vos. Falamos hoxe de límites do sistema, de desigualdades que persisten, de relatos que aínda non cambian o ritmo que deberían, pero tamén de capacidade, de compromiso de futuro. E con iso tamén quería quedarme e pechar estas xornadas, cunha idea clara
Non partimos de cero, pero tampouco estamos onde deberíamos estar, por iso o desafío xa non é entender o problema ao que nos enfrentamos, eu creo que todos entendemos perfectamente cal é o problema, agora tócanos actuar, o desafío é actuar e buscar as medidas, as decisións, a coordinación precisa e, sobre todo, con máis contundencia na procura dunha sociedade mellor, dunha sociedade máis libre e máis igualitaria. A iso pretendo tamén contribuir esta xornada e esta conversa. Moitísimas gracias pola atención a todos os que nos acompañades aquí neste Hotel Energy Collection e a todos os que nos tedes seguido a través do streaming da cadena SER e quedamos emplazados a unha nova edición de Conversa. Moitas gracias.